Boa tarde, benvidas e benvidos a esta nova sesión plenaria. Vamos ao primeiro punto da orde do día, que é a aprobación da acta da sesión anterior, realizada en data 27 de xuño de 2025. Se non hai comentarios, pasamos directamente á votación. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada a acta da sesión anterior por unanimidade. Pasamos ao segundo punto da orde do día, que é a proposta de inicio do expediente de contratación do SAF. Pásolle a palabra á concelleira Xia Naval. Boa tarde a todos e todos. Hoxe traemos a este pleno o inicio do expediente para o novo contrato do Servizo de Axuda no Fogar, un servizo que é absolutamente esencial, xa que falamos de garantir o dereito á autonomía persoal das persoas maiores e con dependencia. En definitiva, estamos a falar de coidados. Este contrato supón un investimento preto dos 4,5 millóns de euros para os vindeiros 3 anos, é dicir, 1,5 millón cada ano. Unha cifra contundente para que logo haxa quen pregunte onde están eses 3 millóns de incremento do novo orzamento. Aquí teñen un exemplo moi claro, outros serían os 400.000 euros anuais que pagamos pola sentenza de Promalar, derivada do voso goberno. Este contrato garante ademais a cobertura de todas as horas concedidas pola Xunta, que vai máis alá. Ademais, inclúe axudas técnicas e servizos complementarios como as camas articuladas, colchóns antiescaras ou terapias especializadas como pode ser fisioterapia. Na actualidade, este servizo atende a 117 persoas usuarias cunha reserva de 56.000 horas para persoas con dependencia e 1.500 de libre concorrencia que se usan principalmente para situacións urxentes de persoas sen recursos en espera das valoracións de dependencia. Compre lembrar que dende 2017 ata hoxe o Concello multiplicou por máis de 3 a partida económica destinada ao SAF. Naquel ano gastábanse uns 300.000 euros e con este contrato supérase o 1,5 millón. Un incremento de máis de 600.000 euros que demostra a vontade política e o compromiso deste goberno co benestar da cidadanía. Agora ben, ese esforzo económico non se traduce nin en máis horas de atención nin en melloras das condicións laborais para as traballadoras. E iso ten nome e apelidos, é a Xunta do Partido Popular. É a Xunta quen impón un teito de horas que non se adapta á demanda real nin á realidade das vilas como a nosa. É a Xunta tamén quen financia só unha parte do custo, mantén salarios baixos e non actualiza o convenio colectivo das traballadoras que tanto reclaman dende hai tantos anos. É a Xunta tamén quen non reforza o sistema público de coidados e deixa en mans dos concellos unha responsabilidade que non lles corresponde para nada en exclusiva. A lei de dependencia é moi clara e di claramente que ten a competencia directa e os fondos principais é a Xunta. O que está pasando en Galicia é que os concellos asumimos cada vez máis carga económica, mentres que a Xunta recorta e desatende. Para que se faga unha idea, no 2017 o Concello asumía o 6% do custo do SAF, mentres a Xunta o 80%. Agora estamos asumindo máis do 30%, mentres que a Xunta só chega 12 euros por hora dos 25 aproximadamente que está custando realmente o servizo. Todo isto con 60 ou 70 persoas en lista de agarda sen poder garantir contratos dignos ás traballadoras. Así, non se pode construir un sistema de coidados digno. Non pode ser que, investindo cada vez máis, sigamos sen poder garantir que as persoas dependentes reciban toda a atención que necesitan. As grandes esquecidas deste sistema realmente son as mulleres que coidan, tanto profesionais como as familias, e as persoas maiores que necesitan realmente destas axudas. Dende aquí reivindicamos un modelo público digno e ben financiado que respecte a quen coida e a quen precisa deses coidados. O que hoxe traemos aquí é unha mostra da nosa responsabilidade institucional, pero tamén do límite ao que se nos está levando como Concello. Por tanto, agardamos que este pleno dé a luz verde ao expediente, pero tamén que dende todos os grupos se poida alzar a voz fronte á Xunta para que cumpra, agora sí, coas súas obrigas. De momento nada máis. Grazas.
Ben, pasamos entón á primeira quenda. Señora Prieto, señora Portas. Tería palabra outra vez, se quixera. Non é unha proposta, non é unha moción. Pero turno entonces para o Partido Popular. Boas tardes a todos e a todas. Ben, nós levamos anos pedindo que se traia este contrato. Fixemos varias mocións aprobadas solicitando que se fixera o traballo que agora está feito, ese traballo que tarde mal e arrastro se encargou a unha auditoría externa por parte deste goberno, algo que podía ser tido en conta antes e non perder este tempo, porque non estamos ni con contratos, se pagan de xeito irregular as facturas do Servizo de Axuda no Fogar, e iso xa fala da implicación deste goberno con ese servizo. Un goberno que no primeiro ano dixo que se ia ver a súa aposta polo social porque ese mesmo ano se ia quitar o contrato do Servicio de Axuda no Fogar, que é o máis importante. Un 10% do orzamento deste Concello sería 1.900.000. Este contrato será sobre 1.400.000 o ano, co cual hai fondos suficientes para facerlle fronte. Pero tamén é certo que, bueno, aquí se fala de 4,5 millóns, sí, pero 4,5 millóns dos cales o 50% paga a Xunta de Galicia e o 30% paga o Estado. E o resto, ese 20% que resta, o pagan as familias e o Concello, co cual estamos a falar de que restan 800.000 euros a repartir entre as familias e o Concello. E eses son os números reais. O que ten que ter vostede a previsión de ter eses cartos afastados. E non pasa nada por telos. Teñen vostedes 19.300.000 euros para gastar, non se fai ningunha obra nova, non se fai nada neste Concello de Cangas, nen tan sequera se arranxa o que está mal, co cual nós pensamos, sí, onde van eses 3 millóns e pico máis cada ano? Van, e non lo di o seu propio documento do Estado de Contas, van a gasto corriente e a facturas reparadas, sí, por parte de intervención. Aí van os cartos de máis. Non van nin para o SAF, nin para os camiños municipais, non van para adecentar nada do pobo de Cangas. Van para gasto corriente, señora Val. Entonces, bueno, que ten que afastar 4 millóns e pico, pois sí, ben vida o mundo real. A competencia é municipal, grazas ao goberno bipartito da Xunta cando estaban vostedes xunto co PSOE. Aí se cambiou a competencia. Podemos volver a cambiarla? Sí podemos, pero de momento non se cambiou. E a Xunta aporta. Vostedes, o que tiñan que facer tamén é pedirlle ao Goberno de España, teñen os seus socios sentados ao lado, que a débeda en materia de dependencia con todos os galegos e as galegas suma máis de 2.500 millóns de euros, que a paguen. E con eso, a Xunta asumiría o 100% do SAF. O anunciou a conselleira, e eu tamén o repito aquí, pidan vostedes ao Goberno de España que pague aos galegos o que lles debe. De momento, o Goberno de España vai cubrir o 50% do País Vasco. Pidan que o faga tamén en Galicia. E con eso, a Xunta asumirá o 100% do SAF. De momento, nada máis. Abrimos entón a segunda e última quenda. Señora Prieto, señora Portas. Ben, bueno, nós desde a Alternativa, aplaudimos que, aínda que sexa mal tarde arrasto, 2 anos despois sí que veña o inicio do expediente, que non nos temos que engañar, é dicir, desde o día de hoxe, máis ou menos, podemos quedar uns 4 ou 5 meses para esta licitación, unha licitación que xa leva caducada moito tempo, co cal sí que consideramos que chega bastante tarde, ou al menos levou bastante tempo realizar esta licitación, non soamente unha auditoría, sino que se pagaron 2 nestes 2 anos, non? Pero sí que considero que o máis importante neste caso é que podamos facer a cobertura suficiente aos usuarios que temos neste Concello, si se baixan as horas establecidas no anterior contrato, si é certo que as melloras en axudas especiais son menos que no anterior contrato,
E tamén é certo que a vida subiu, que o salario subiu e que eso implica un incremento económico. Non vou deixar de darlle a razón á concelleira do BNG con respecto a que a dependencia, se é competencia, é de todo o mundo, menos dos concellos en este caso, e non se está cubrindo con esa situación, eso é real, pero tamén é certo que existe rotación de ingresos con respecto á Xunta e dependencia, que eso non impediu, digamos, que traer neste concello esta licitación, ou al menos haber demorado durante 2 anos. Nada, nos vamos a darlle para adiante, comunicar que no expediente único e exclusivamente existe un informe económico dunha empresa privada máis unha solicitud de inicio de expediente e non hai absolutamente nada máis que vayamos a aprobar hoxe para que a xente poida saber exactamente que é o que estamos aprobando hoxe. O sea que o camiño ainda é por pena demasiado longo, claro, a estas alturas. Turno para o Partido Socialista, turno para o BNG. Bueno, primeiro para aclarar, este contrato foi sacado a licitación a finais do ano pasado, quedou deserto, por iso tivemos que volver a iniciar todos os trámites, non viu a pleno no seu momento porque iba por un ano e non era necesario traer o inicio do expediente ao pleno. Iso non quere dicir que non se fixera o traballo previamente. E despois quería dicir a voceira do Partido Popular que a verdade demostra bastante pouco coñecemento do orzamento municipal, porque gasto corrente, o capítulo 2, os contratos saen do capítulo 2, que é gasto corrente. Entón, eses 600.000 euros sí están en gasto corrente a maiores, entón normal que suba. Tamén está, como dixen antes, a sentencia de Promalar no capítulo 2, tamén hai que pagala, gasto corrente. En fin, simplemente aclarar que o servizo de axuda no fogar, bueno, primeiro a verdade é que impresiona ver, aínda que non sorprende, ver ao Partido Popular hoxe aquí cun discurso de indignación como se non levasen 15 anos gobernando na Xunta e afogando este sistema público de coidados. A verdade non sei de onde sacou eses datos, pero as porcentaxes que teño en base aos ingresos que recibimos por parte da Xunta non se corresponden para nada con esas porcentaxes. De feito, o Goberno Central, aínda que non se pode saber exactamente, aporta sobre o 30%, a Xunta tamén sobre o 30%, son o Concello e os usuarios os que aportan o 42% máis ou menos. Simplemente quería recalcar que se este servizo non funciona non é porque os concellos non queiramos ou non fagamos todo o posible. Vou a remitir a simples datos. Galicia é a comunidade que menos inviste por persoa dependente, apenas 1.300 euros por ano, fronte aos 2.000 da media estatal. Esa é a realidade que non se pode agochar detrás disto. Falaba de que era o Goberno Central o que non mandaba os cartos, pero resulta que acaban de recortar 17 millóns de euros no servizo de axuda no fogar nos últimos meses e no seu lugar puseron axudas a familiares de menos de 400 euros a mes. Realmente tiran polo seu modelo que obriga unha vez máis as mulleres a coidar sen dereitos, sen seguridade, sen salarios dignos, nun modelo feito, ademais, por imposición legal do Estado, non por convicción política da propia Xunta, porque se fose por vostedes, así seguiría todo. Volvo aos datos, Galiza é a segunda comunidade con peor taxa de atención a maiores de 65 anos, só un 3% fronte á media estatal que é do doble. E mentres a lei marca 6 meses como máximo para valorar unha situación de dependencia, hoxe en Galicia a media é de máis de 340 días. E mentres agardan as familias, están na obriga de pagar prazas en residencias privadas. De feito, máis de 7.000 persoas maiores en Galiza están nestas condicións porque as prazas públicas e concertadas son absolutamente insuficientes. E, ademais, con estas poucas prazas que hai, o que fan é directamente unha neglixencia, que é enviar a persoas con enfermidades crónicas graves a unha residencia en vez de hospitalizalas ou ter a persoas con problemas graves de saúde mental sen a atención adecuada. En Cangas non temos ningún centro de día público, por exemplo, pero, bueno, a Xunta, silencio. E, mentres tanto, as traballadoras do SAF levan tamén en 2012 sen un convenio colectivo actualizado, con contratos por horas, soldos por baixo do SMI, cargas físicas e emocionais brutais, e a negativa da Xunta nin sequera sentarse a negociar. Pero, bueno, este é o modelo do PP en xeral, recortar, precarizar e desentenderse de todo o que teña que ver coa sociedade. O modelo da propaganda, da empresa privada, da conta de resultados por riba da vida das persoas.
pero nós temos claro que o que realmente necesita a poboación é a eliminación do límite das horas impostas aos concellos, o financiamento real do SAF, ligando os fondos a melloras reais na calidade de atención e nas condicións laborais e tamén rematar con esas listas eternas da agarda, garantir o convenio colectivo coas traballadoras, por exemplo. Porque coidar non pode ser un luxo nin unha mercadoría, debe ser un dereito público e tamén feminista. O Concello de Cangas seguirá facendo a súa parte, porque nós, a diferencia de outras administracións, non miramos para outro lado cando se trata da dignidade e do cuidado das persoas. Grazas. Echa o Partido Popular. Cando me refiro ao gasto descontrolado dese capítulo, falo de todas as facturas que están nese capítulo e que o interventor, mes a mes, di que é un gasto que se está facendo mal. Esa é a alma de calquera concello. Vostede paga a sentencia de Promalar porque quiso pagala. A sentencia de Promalar vai ligada a un pesón que non se aprobou, que nin está nin se lle espera, e vai ligada. Se vostedes non saben negociar, bueno, é algo máis que evidente. Así que pagará a sentencia de Promalar, pero dende logo, dende que están aquí, foron incapaces de sacar este servizo, que é un dos máis importantes deste Concello. E calquer goberno anterior, con bastante menos orzamento, tivo sempre este servizo cun contrato en rigor, e vostedes foron incapaces, esa é a realidade, con 3,5 millóns máis o ano, incapaces de sacar este contrato. Faga vostede as contas que queira, a aportación autonómica está máis que garantida. Pida vostede ao Goberno Central, repito, os 2.500 millóns que nos deben de dependencia a todos os galegos. Iso sería traballar por cada un dos veciños de Cangas e non facer propaganda. A lei se podía cambiar, sí, pero de momento non está cambiada. A Xunta de Galicia dixo claramente a conselleira que se o Goberno Central nos paga o que nos debe, asumirá o 100% deste servizo. Entón, traballemos para que nos lo pague. Demonizar a Xunta é o que ven vostede a facer aquí. Me pregunta por que non temos ningunha residencia pública para maiores. Igual porque este goberno non pide nada. Porque é máis fácil vir aquí e queixarse do que non se ten que traballar para telo. E este é o resume de todo o que pasa neste goberno. E é o resume do que vemos cada día os que vivimos aquí, neste pobo. Canto menos se fai, menos ten o pobo. E unha das cousas que non temos é precisamente esa residencia pública. Cantas veces foron vostedes a falar coa Consellería de Política Social? Cantas veces lle pediron esa residencia? Nos, como non pode ser de outro xeito, vamos a aprobar isto porque o levamos demandando dende que están sentados nos seus asientos. E é un servizo que creemos fundamental e vamos loitar por el e tamén vamos pedir a Madrid que nos dé o que nos debe para que así a Xunta poda asumir o 100%. Nada máis. Ben, vou a facer unha intervención por aclarar informacións certamente erróneas ou falsas. Primeiro, vou a resaltar o feito de que este Concello sigue tendo un servizo de axuda no fogar para persoas dependentes que o necesitan e eu creo que iso é o primeiro que debemos de ter todos presente máis alá, e xa o dixen en outra ocasión das cuestións contractuais. O segundo que vou a aclarar para que a xente de Cangas o saiba, por favor, non me interrumpa, igual que eu non a interrumpín a vostede, non quero ter que chamar a orde hoxe a ninguén. O Concello de Cangas prorroga o orzamento que se aprobou o ano pasado. Ese orzamento, boa parte del, prácticamente 1 millón de euros,
foi para pagar débedas que tiña o Concello. Esa cantidade non se prorroga. Polo tanto, cando se inicia este exercicio, prácticamente 1 millón de euros, quero decir que se había 19, teríamos 18. O digo por redondear, simplemente para que todos estemos conscientes de como... No. Sempre cando esa partida... Non estamos en un debate, eu estou facendo a miña exposición. A realidade é... Poden, por favor, manter a orden e o silencio. A realidade é que ese diñeiro non se prorroga, polo tanto, o Concello non o pode gastar. Non é certo. Poderemos, a próxima ocasión, convocar o señor interventor que lle informe, porque eu vexo que aquí se fala con moita alegría e con moito descoñecemento. Se vai por aí presumindo que se sabe de cousas das que non se sabe. E a realidade é que o Concello, 1 millón de euros de orzamento, non foi prorrogado e non se pode gastar. O tema dos remanentes, mentira. Está vostede de verdade moi desinformado. E se non se preocupe, que lle podo traer a información de interventor. A ver se vai ser que o señor interventor está timando o Concello de Cangas. Por favor. Bueno, sigo coa miña exposición. Grazas. A realidade, outra realidade moi gorda, é que a Xunta leva anos e anos facendo a mesma aportación para o servizo da axuda do fogar. 12 euros. E a vida encareceu moito. Quen estivo asumindo o coste dese servizo, o aumento? Os concellos. Todos os concellos. En este caso, o digo sempre, reivindico non só o Concello de Cangas, senón todos os concellos do noso país, porque o servizo da axuda no fogar, igual que en Cangas é unha lousa, en aqueles concellos pequenos é absolutamente demoledor, porque en moitos casos supón a inmensa maioría do orzamento, e é un afogamento para as arcas municipais insoportable. O que non se pode facer é cargarlle unha responsabilidade que non é certo que sea competencia municipal, outra falsedade, que algún día os concellos teremos que levar a xuicio para que se dirima por fin, cargarlle unha lousa deste tamaño e logo, cando as cousas non funcionan, a pesar de que non se está dando diñeiro, botarlle as culpas ás arcas municipais, que son as máis pequenas, as máis débiles, porque, ao final, as arcas municipais sempre somos o saco de boxeo de todo Dios. E iso creo que aquí, no fondo, todos somos conscientes. Logo me chamou a atención que en plenos atrás decían no Partido Popular que tiñamos Cangas patas arriba cheas de obras e hoxe xa non se fai nada, vaya por Dios. Menos mal de que a xente ten ollos e pode xulgar por si mesma. Eu aí o digo, por favor non me interrumpe, teña respeto, que o respeto tamén se aprende, se practica e se dá exemplo con el. Despois, falaba a señora Dolores Hermelo de que o Estado tiña que darlle máis diñeiro á Xunta, e o comparto, e o reivindico, pero a veces tamén me pregunto que o Estado dirá, e para que queren máis diñeiro? Porque resulta que nos topamos, e ollo, que se isto chega a facer o Concello de Cangas, nos desollan na plaza pública. A Xunta de Galiza deixou o ano pasado máis de 1.000 millóns de euros sen executar. 60% dos fondos europeos, 40% das inversións planificadas, 120 millóns en vivenda e 60 nos plans de emprego. E esos son datos comprobables, por máis que lle doan. Entón, eu entendo que está ben ir por aí dando leccións de sabiduría e de boa execución, pero hai que practicar co exemplo. E o movimento se demostra andando aquí e na Xunta de Galiza tamén. Simplemente. E despois, por último, por favor, a ustedes nadie os interrumpiu. Dean bo exemplo de que son un equipo digno de gobernar este Concello, por favor. Deixen de facer circo. Por último, decir que o pago da sentencia, o Concello de Cangas ten a obriga de cumprir as sentencias firmes. Unha sentencia que tiña, ademais, moitos anos. Non é absolutamente falso que houbera posibilidade algunha de non pagala. Posibilidade algunha. Se pagaron 2 millóns de euros do Concello de Cangas para unha especulación urbanística que fixo o Partido Popular fai moitos anos xa e que sigue pesando sobre as nosas espaldas. E, ademais deso, queda por pagar 1,5 millón que estamos pagando
casi 400.000 euros cada ano a tocateja de fondos propios que non se poden gastar en outras cousas. E esa é a triste realidade. E aí se van os millóns do Concello en pagar o que a Xunta non pon no SAF, que é unha auténtica barbaridade, e en tapar os buracos que ten que afrontar este Concello, como o asunto de Promalar. E o vou a decir en cada pleno, porque é unha realidade certa que nadie pode negar e é absolutamente falso que o Concello tuvera a posibilidade de non pagar. En fin, vamos a pasar a votar. Vamos a pasar... No, eso que digo eu, por 1000 veces que repitan ustedes son a mentira, non pasa a ser certa. Ben, por favor, manteñan a orde, manteñan a calma, como facemos nós. Grazas. Por favor. Eu teño o tono que teño, non lle estou berrando a ninguén, eu son así unha persona que teño a voz que teño. Dios me libre, non se sinta vostede amedrentada, que eu son unha persona pequena, non supoño risco para ninguén. En fin, poñamos un toque de humor. Ben, vamos a votar, que xa me chama aquí a atención Alfonso, vamos a pasar a votar esta proposta para aprobar a apertura do expediente do Servizo de Axuda no Fogar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, agradezo que esta proposta se aprobe por unanimidade. A pesar de todo, compartimos o fondo da cuestión. Ben, o segundo punto da orde do día, o terceiro é a proposta de aprobación da ordenanza municipal reguladora do estacionamento e pernoita de autocaravanas, vehículos tipo camper e caravanas do Concello de Cangas. Doulle paso a Antón Iglesias. Boa tarde a todos e a todas. Traemos hoxe a aprobación inicial a ordenanza a ordenanza reguladora do estacionamento de pernoita de autocaravanas, vehículos tipo camper e caravanas do Concello de Cangas. Traémola, esta iniciativa, levamos bastantes meses, como ben saben todos vostedes, falando entre os diferentes grupos municipais sobre a necesidade de intervir en unha actividade lúdico e turística que cada vez conta con maior número de persoas que a practican e que cada vez veñen máis ao noso Concello. Saben, porque o temos discutido en todas esas veces que tratamos este tema, da dificultade de buscar unha ordenación adecuada e unha solución aos problemas que en moitas ocasións causan estes vehículos no noso Concello e en todos realmente. E por iso quero recalcar que esta ordenanza, esta aprobación inicial, é o comenzo e que, desde logo, non é unha solución inmediata a todos esos problemas. De feito, é o comenzo dun traballo moito máis complexo e longo que esta propia ordenanza, que será establecer lugares específicos con servicios adecuados para estes vehículos, establecer tamén aquelas zonas nas que consideramos que non deberían poder pernoctar e establecer, polo tanto, límites horarios, establecer zonas nas que non se pode aparcar xa non estes vehículos, sino ningún vehículo en ningún horario, porque consideramos que son espazos a protexer, como algunhas zonas de praia, etc. Entón, isto é o comenzo. Espero que, igual que o texto desta proposta foi tratado entre todos, o resto das cousas que nos faltan por facer, como os lugares e dos que falei antes, sexan tamén negociados, que contemos con propostas de todos os grupos e que podamos leválo adiante con consenso e coa maior brevidade posible. Evidentemente, con isto, como hai, espero, un certo consenso neste tema, quero recordarlles que está aberta a posibilidade, isto só é a aprobación inicial, de propoñer, mediante alegacións, cambios, melloras que consideren aínda non só os grupos da corporación, sino aqueles particulares asociacións que así o consideren, mediante alegacións, melloras a esta proposta de ordenanza. Por agora, nada máis. Gracias.
Pois ben, abrimos entón a primeira quenda. Señora Portas, non? Entón, podes, xa está. Pois pecha a primeira quenda ao Partido Popular. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, véxome na obriga de ter que facer unha serie de puntualizacións en base aos comentarios que fixo a alcaldesa no punto anterior e gastar parte do meu tempo deste punto pois falando de cuestións que se faltaron a verdade e que... Sin embargo, en cada punto debemos de tratar o asunto que se trate. Non, isto non é un debate. Eu interrumpo porque son a presidenta e aplico o regulamento. Sí, claro que sí. Pois respétennos como respetámonos. Cada punto debemos de tratar o tema que toque. Non nos podemos poñer aquí a facer proclamas libremente. Dígocho. Volvo a reiterar, ante os comentarios que fixo a señora alcaldesa, eu vou a parar cada vez que fale vostede, vou a respetar as súas interrupcións, sen ningún problema, pero aquí se fixeron unha serie de comentarios. O primer comentario, falar da cuestión de Promalar. Aquí había un informe técnico... Non podemos falar da cuestión de Promalar agora. Este punto é para falar das autocaravanas. Temos que ceñirnos ao que di o regulamento. Non é para falar libremente do tema que queiramos. Pode usar o seu turno para falar da proposta, que é o regulamento de autocaravanas. Podo falar? Depende. Se fala das autocaravanas, sí, se non faría unha chamada á orde. É así. Eu vou a respetar cando me interrompa. Perfecto. Podo falar? Non a interrumpo. Estou explicando como funciona. Interrumpirme por segunda vez. No, porque usted non está respetando o regulamento. Respetou vostede o regulamento cando falando dun punto sobre o SAF fala de Promalar? Pois efectivamente respondín porque estaba respondendo a un comentario que fixo Dolores. Quen fixo o Eu non me comentario? poño a falar do Promalar. Ahora vou a interrumpir. Quen fixo o comentario? Quen fixo o A comentario? señora Hermelo falou sobre Promalar e de que foi efectivamente. E debe de seguir sendo así. Déjame ver, por favor. No, e vimos aquí, o pleno é un acto reglado. Cada punto toca falar dunha cuestión, non podemos vir aquí a falar do que nos dá a gana. Eso pode facelo, convoca vostede unha asamblea e fala do que lle dé a gana. Si, empezou. Antes dos 30 segundos da intervención da concelleira Val, xa se citara a palabra Promalar. Entonces, aconsellolle que vedes a videoata antes de facer o comentario que fixo anteriormente. Segundo lugar, se vamos a ir ao regulamento do pleno, as intervencións son as intervencións dos concelleiros, unha primeira volta e unha segunda volta e un peche por propoñente. Xa é cuestionable e discutible a intervención da alcaldía nesas cuestións, porque non era unha cuestión de orde, era unha opinión particular da alcaldía. Nesa opinión particular da alcaldía se foi totalmente do asunto da proposta e falou de Promalar. E vou a entrar en iso, mal que lle pese. Promalar consta un informe no urbanismo deste concello donde dicía que non se tiña por que facer o pago desa indemnización mentres non se aprobara o plan xeral inicialmente. Cando un goberno de Cangas decidiu, no cal estaba o BNG como grupo do goberno, decidiron pagar, foron contra ese informe que aconsellaba non facer ese pago. Hai plan xeral en Cangas? Non, señor. Pagouse? Sí, decisión unilateral do goberno no cal estaba o partido. Ahora sigo... Estamos falando do regulamento de autocaravanas. Segundo, non vamos a chegar a un acordo con o cal está perdendo vostede o seu tempo de intervención. No, levo 2 minutos e 27 segundos. O gabinete xurídico deste Concello foi tallante absolutamente con esta cuestión. En todo momento. E se hai un xulgado que obriga, obriga. Pero non é o asunto que nos trae a este pleno, máis xa o debatimos numerosas veces. É dicir, é unha falsedade. Non lle vou a consentir iso por nada do mundo. Que diga que eu estou mentindo. E usted está dicindo que estou mentindo eu.
Eu No teño ano que dos- consentir a vostede. Eu entendo, Teño que consentir a vostede. eu entendo e comprendo a súa ignorancia neste tema por No, cuestións do igual o pasado. ignorante é vostede, porque que Por sepa eu cuestións vostede do pasado. xurista non é. Sabe- E o xurista Sabe urbanístico vostede, tampouco. estaba vostede no ano 2016 e tivo na man o documento onde un servicio xurídico decía, no ano 2016, decía que non era obrigatorio facer frente a esa indemnización mentras non se aprobara o plan xeral. Ignora vostede ese Pois documento. no ano 2023 había unha sentencia que había que cumplir. Porque Punto final. anteriormente- É o que se lle informa a este goberno. Ben, Nada máis. Pero xa yo expliquei, porque anteriormente un goberno decidiu incumplir esa doctrina É do unha servicio. realidade que me topa que teño que pagar 2 millóns de Por euros. iso lle digo que ignora, No ano 2023. ignora nada máis. ese documento do ano 2000. Ben, por favor, ciñámonos o que... Ben, a moción. segundo lugar, si falamos de débedas, vámonos a poñer no sitio. Vámonos a... sabe canto tivo que pagar un goberno do Partido Popular por incumprimentos dun Pío. goberno do BNG? Por favor. Non vamos a estar entrando en ese debate, é absurdo. Tes que falar do que toca isto, si non chamarete a orden. 3 minutos 46 Me dá igual, non segundos. se trata do tempo. Vostede falou do que quiso, eu Eu vou facer son do a que quero. presidenta e eu fago a miña intervención. No, Vostede ten que según o ceñirse, regulamento vostede do pleno, ven no. como portavoz en este caso do Partido Popular a defender unha proposta. Según o regulamento do pleno, no. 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 Continúo. No ano 2012, Vale, outra o volta. goberno do Partido Popular de Cangas tivo que facer frente Tío, a unha chamo yo a débeda orde, de verdad. de 17 Publique millóns de na euros prensa, causada... Publique na prensa. No, falo yo Esto aquí. non é o lugar de falar este tema. Estamos no punto terceiro, que é a proposta de aprobación da ordenanza municipal reguladora do estacionamento e pernoita de autocaravanas. Xa está. Pode ceñirse ao punto? Podo falar? No, se non vai a falar do punto, no. Vou a falar do punto, pero antes quero por facer favor. unhas aclaracións das falsidades ademais xa van que se 4 deron... minutos. Sí, van 4 minutos. Eso non contei desde o 4 principio. segundos. 4 minutos, 4 segundos. Me dá igual, acabe. Dígolle. Pois o Partido Popular tivo que facer frente a 17 millóns de euros de débedas que deixou o goberno do 2007 ao 2011. Eso é a realidade. E a realidade é que de 6 millóns que puseron de gasto corriente, gastaron 7.600.000 euros o ano pasado. 7.600.000 euros. Esa é a realidade. E vou a repetir, Promalar non vai no capítulo 2, sino que vai no capítulo 5 de incidencias. E despois desas aclaracións polas falsidades vertidas por vostede no punto anterior, entro no punto. Preséntasenos unha ordenanza similar a que se propuso pola FEGAN no ano 2022. Non entendemos porque no ano 2025 chega un copia e pega da FEGAN. Pudo facerse moito antes. Nos estamos contentos porque hubo mocións no 2020, 2021, 2022 e 2024 deste grupo municipal para establecer unha ordenanza. Estamos contentos, pero hai cuestións que se Pío, agora tes comentarei. que pasar o segundo turno, porque xa gastaches todo o tempo. Sin problema. Vale. Empezamos entón o segundo turno. Señora Prieto. Como é que cada un fala do que lle ben, eu se queredes douvos a programación das festas do Cristo, nada máis. Señora Portas. Vai a intervir. Bueno, estábamos falando da ordenanza das autocaravanas. Nós decir que presentamos un escrito na mesa na que o concelleiro nos trouxo o borrador, que dixemos o que dixemos no ano 23, 22, o repetemos hoxe en día. Para nós, sinceramente, non ten sentido unha ordenanza se non ten como executarse, como pasa sempre, decir, non ten sentido que exista unha lei se non ten orzamento, non ten sentido que exista esta ordenanza se non damos unha alternativa e non se dá. Sabemos e somos conscientes que non é sinxelo, nos puxemos sobre a mesa as alternativas que tiñamos nós, as compartimos, fixemos as alegacións e as propostas por escrito e nos limitamos un pouco a eso. Nós hoxe non vamos entrar en votación
nesta ordenanza, non porque non estemos de acordo con ela e consideremos que fai falta, pero sí que o falamos na mesa, o dixemos e non atopamos o cambio con respecto a esas alternativas que sí que estaban encima da mesa e que en todo caso nin se reflexan, nin se nos contan como foron o falado nesas mesas, entón sí que consideramos que falta parte de información para nós, solamente temos pois, o borrador de ordenanza e que evidentemente deixaremos que saia adiante porque consideramos que é importante, pero volvo a reiterar, calquer tipo de ordenanza, e aquí este ano se aprobou algunha ordenanza, algún regulamento e tal, e todo está metido nun caixón sin uso, e iso é o que non ten sentido, simplemente quitar regulamentos, ordenanzas e comisións que ao final non facemos efectivas. E para este caso nos parece que realmente falta unha parte que non se cumple e que nos pode traer máis problemas que non traelos, o trasladamos na mesa e hoxe simplemente o volvemos a trasladar. Vale, aclarar a Vitoria Portase que na mesa última, a última vez que tratamos este asunto, repasamos as aportacións que fixo o Grupo de Alternativa aos Veciños, e nese debate expliquei por que creo que había 4 puntos que se presentaban, 3 deles non se podían incluir. Había un que si debatimos durante un certo tempo, que era o límite de estacionamento ou pernocta, que Alternativa suxeriu que podía poñerse maior do que ven neste borrador, que ven 24 horas, e dese debate eu personalmente extraía a conclusión de que chegamos ao acordo de que era moito máis complexo o control dese tempo si poñíamos as 72 horas que podíamos chegar a poñer que estas 24, e explicamos por qué. En calquera caso, evidentemente, como dixen na primeira intervención, calquer tipo de alegación nese sentido será tida en conta, estamos perfectamente a tempo para establecer ese tipo de modificacións. En canto ao que empezou a falar o señor Pío Millán, como non sei exactamente o que quería continuar, respondo yo que me parece que iba a empezar, que era o tema de que hai moi poucas diferencias entre esta proposta e o que no seu momento xa hai 2 anos presentou a FEGAMP. Efectivamente, hai poucas diferencias, algunha hai, e o feito de que haxa poucas diferencias é pola limitación que temos desde os concellos para realmente establecer cousas que ao mellor algún de nós, ou a todos aquí, nos gustaría establecer. Tendo en conta sobre todo como nos limita a propia Dirección Xeral de Tráfico cando considera estes vehículos como calquer outro vehículo e, polo tanto, como nos limita a hora de establecer donde e donde non poden aparcar. Polo tanto, esa é a razón de que establezamos nesta proposta aqueles cambios que podemos establecer. Estamos moi limitados, en calquera caso, unha vez máis, repito, en todo este período que se abre despois deste pleno se poden aportar propostas pola súa parte, que, por certo, Alternativa aos Veciños si presentou por escrito ese tipo de cuestións, en concreto na súa proposta xa indico que había, se non recordo mal, 4 puntos de proposta, pero non temos ninguna por parte do Partido Popular. Espero, en todo caso, que se os presentan neste período, si isto se adiante este punto, terémolas en conta, poderemos discutilas e se alguna desas aportacións estamos todos de acordo, pois adiante e apoyarémolas, ademais. Gracias. Ben pecha o Partido Popular. Ben, como ben decía vostede, sí hai algunhas diferencias. O problema é que esas diferencias crean máis dúbidas que certezas. Vou a ceñirme no primeiro punto. O punto 8 do artigo 4 falan de modifican en parte a redacción do texto que se fala de cobrar unha remuneración, unha taxa ou precio público. É dicir, ou é precio público ou é taxa. Son dúas cousas completamente distintas e sería convinte consultalo coa intervención municipal cal é o concepto real que se pode aplicar para o cobro.
porque si vai a haber competencia privada para este tipo de servicios será un precio público, pero si a autorización, a capacidade coercitiva do Concello será unha taxa. E na ordenanza da FEGAN falaba exclusivamente de precio público. Despois meteron algunha diferencia que non deixan de meterse en problemas, creo, cando falan de solos rústicos. Hai moitos tipos de solos rústicos e queda nun grado de indefinición. E como decía vostede, sí, a posteriori modificaránse. Que tipo de solos rústicos poderán? Aquí pon que todos solos rústicos con acceso a vía pública. Pero cuidado con iso. Hai solos rústicos que non podemos facer esa permisión. E sabe vostede. Solos rústicos de espacios naturais non se poden, e outros tipos de especial protección. Sí, pero como está a redacción neste momento, topámonos con esa incongruencia. É dicir, hai unha serie de cuestións que se meten na redacción para variar que non hai tema. E despois, hai a maiores unha modificación con un risco importante. É dicir, corresponde á Policía Local a ordenación do tráfico, que iso non ven na ordenanza FEGAN, nas vías urbanas no término municipal, a regulación, control e disciplina, e a denuncia das infraccións. Está lle dando vostede única e exclusivamente con esta redacción a capacidade de denuncia á Policía Local neste asunto? Espero que non. Pero da maneira que está redactado queda esa dúbida. Cando a ordenanza anterior non atraía por algo, é meternos en charcos que poden traer a súa complexidade. Lóxicamente, en vías urbanas sí que ten competencia a Policía Local, pero tamén pode haber outros asentes denunciantes, como pode ser o Servicio de Protección da Natureza, da Garda Civil, outros elementos. Que a instrucción vai a ser sempre pola alcaldía? Sí, iso está claro, iso é unha cuestión de lei, pero creo que esta redacción meterse en líos. É para rematar, coa problemática que temos no momento, coa falta de planificación, coa improvisación que estamos sufrindo nos viais, sin ter en conta esta ordenanza, coas respostas que están recibindo moitos veciños e veciñas das aldeas donde se atopan vehículos mal aparcados e chaman a Policía Local, o resumen é que non é da súa competencia e que non teñen nada que facer. Sin facer máis comentarios, como vamos a afrontar a aplicación deste documento? Seamos serios. Lóxicamente, nós demandamos este documento desde fai 4 anos, en 4 mocións distintas. E vamos a apoiar para poder melloralo na medida das nosas posibilidades e a facer aportacións. Pero que está claro que moito ten que cambiar para que este documento sea mínimamente aplicable. Nada máis. Ben, pechamos entón os turnos de debate. Pasamos a votación, entón. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobado, entonces. Sí, queda aprobado cos votos a favor do Goberno. Pasaríamos agora ao cuarto punto da orde do día, que son as propostas dos festivos locais. Que, bueno, son as propostas que veñen sendo de todos os anos. 27, en este caso, 27 de marzo do 2026, Venres das Dores, e 31 de agosto do 26, Luns do Cristo. Non sei se están ben estas datas. A respecto do... Sabes? Non sei se os compro. Digo, porque aquí hai unha errata, por eso te digo. Bueno, en todo caso, o Venres das Dores e o Luns do Cristo coincida no día que coincida. Dou paso por se alguén quere facer algunha intervención. Señora Portas, no? Sagrario, no? Vale, bueno, pois non sei se vos queredes comentar algo. Permite, eu creo que tampouco é perder o tempo, porque as cousas cando veñen a pleno hai que debatilas, e se alguén ten algo que decir, pois non é perder o tempo, señor Antón. Entonces, nós desde o Grupo Municipal do Partido Popular sempre defendemos estas datas, e non só por
porque cada un pode ter as súas creencias, non? Pero sempre creo que o tema é o mesmo, non? Nós tamén nos referimos que a parte das creencias de cada un e de disfrutar deses 2 días, tanto venres como luns, venres de Dolores e luns do Cristo, queremos tamén decir que en blanco en botella, verdes e luns. Creo que non hai nada máis que decir, son 3 días que se pode disfrutar, seas creente, non seas creente, entonces creo que cambiar eses días que fai anos que se quiso cambiar, non digo que non se podan cambiar, pero eu creo que tanto un verres como un luns facemos un mini ponte, non? Moitas gracias, nada máis. Moi ben, pois entonces vamos a votar tamén este punto, penso que vamos... Perdoade, volvemos a votar votos a favor. Queda aprobado por unanimidade, que pensei que lle dera e non lle din ben. Ben, pois pasamos agora a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a rede de saneamento en Cangas. Doulle paso a propoñente. Ben, a moción comeza: a situación do Servizo de Saneamento e Tratamento de Augas Residuais no municipio de Cangas está sobrepasando todos os límites en canto ás deficiencias que se producen de forma reiterada. E este era o inicio dunha de tantas mocións aprobadas e que non se cumplen. Pero non parece que iso a este goberno de Cangas lle preocupe. Esta moción veu a raíz dunha semana na que a propia depuradora de Cangas tivo problemas. A alcaldesa explicou os problemas técnicos que tiña a depuradora. Púsose unha vez máis ao lado da concesionaria para explicar os problemas que tiña, pero claro, entendemos que donde ten que estar o goberno é ao lado dos veciños e das veciñas. Podo empezar. Antecedentes. Puntos de vertido directo que actualmente se manteñen en prioridade vermella, en Cangas. Vertido directo con prioridade amarela, indirectos e directos que non son de titularidade municipal, pero corresponden a aportes de carácter contaminante en vías de resolución. Ou sexa, todos os puntos de vertidos que hai neste concello, todos eles son provocados polo Concello de Cangas, ou o que é o mesmo por este goberno. 2 puntos de vertido de carácter contaminante no Concello de Cangas, en Vilariño, en Donón, na contorna da Praza de Abastos, na estación depuradora de augas residuais da Congorza e da Cangas. Vertidos de orixen industrial, tamén temos. Afluente depurado das augas industriais procedentes das instalacións de cultivos marinos en Vilanova. Efluente depurado de augas industriais procedentes das instalacións de Pedras de Aldán. Rede de pluviais do Porto de Aldán, que recibe augas domésticas. Podemos seguir. 2 de xaneiro do 25, 19 de xaneiro do 25, 30 de marzo do 25, 31 de marzo do 25, 1 de abril do 25, 19 de abril do 25, 7 de maio do 25, 12 de maio do 25, 29 de xuño do 25, 5 de xullo do 25, 8 de xullo do 25, 9 de xullo do 25 e así podemos seguir. Temos a veces vertido sí, vertido non, día tras día. E todos eles, absolutamente todos, comunicados a este Concello. E unha das mocións que aprobamos de xeito reiterado decía que cada vez que había un vertido había que abrir un expediente. Non se abre ningún. Tamén falamos 2 anos que íamos pedir unha subvención a que piden todos os concellos preocupados pola súa rede de saneamento. Esa é a que piden a Augas de Galicia, que aporta para acceder aos fondos europeos e autonómicos para mellorar ou cambiar toda a rede de saneamento municipal. Pero claro, tampouco se pediu. A primeira vez, o señor Iglesias e a señora Malvido, os encargados de facelo, dixeron que era porque non entregaron a documentación a tempo. Non sabemos que pasou o resto das veces, pero ata 2 veces máis puderon pedila e sigue sin pedirse.
Segue sen pedirse e non queren vostedes entrar nun procedimento no que entran todos os concellos de todas as cores políticas. Un dos maiores gastos o ten o Concello de Vilagarcía, que, dende logo, do Partido Popular non é. Así que esa falacia e falsedade vertida á prensa por parte desta alcaldesa, que quere dar leccións de ética e de moral, non é certa, e non se pode decir que alguén actúa de xeito partidista cando o que non se fai é o traballo desde aquí, porque o que hai que facer é pedir esa subvención e abre a porta ao cambio de toda a rede de saneamento, pero iso a vostedes non lles preocupa. Vostedes están centrados noutras cousas. Nos preguntamos, case todos os que vivimos aquí, e a veces nadamos entre defecacións gracias a vostedes, nos preguntamos que será o que lle preocupa a este goberno de Cangas. Esta moción di: o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a solicitar a Augas de Galicia a subvención para efectuar un estudo da situación do saneamento e bombeos do noso concello e medidas a tomar para corrixir a situación. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a iniciar expedientes contra a empresa concesionaria respecto dos vertidos pola súa reiteración. O Pleno da Corporación insta a remitir distos expedientes á Fiscalía como delitos medioambientais. Nós, pola nosa banda, comenzaremos o traballo que este Goberno municipal tan ocupado non fai. De momento, nada máis. Ben, abrimos entón a primeira quenda. Señora Prieto. Non. Señora Portas. Ben, é evidente que temos unha infraestructura de saneamento e de abastecemento enormemente anticuada. E esa é unha realidade que temos a subir todos e todas, e que, por desgraza, a inversión para poder solventala estaríamos falando de moitos millóns de euros. Non é algo que se resolve con pouca cuantía, claramente para que a veciñanza o sepa. Pero sí que é certo que botemos a ollada atrás 10 anos, algún máis, desde o ano 2017, cada ano cada un dos gobernos existentes e de cada color fixo inversión en saneamento e abastecemento. É dicir, desde o ano 2017 ao 2020 a inversión foi casi 1 millón de euros, uns 876.000 euros en abastecemento e saneamento, tanto con fondos propios como con subvencións. No ano 21, 22 e 23, no que eu era alcaldesa, se invertiron 2,2 millóns de euros en saneamento e 234.000 en abastecemento, tamén con subvencións e fondos propios, e non o digo que a fala, sino que o di un propio informe firmado pola UTE de Xestión Cangas, que é público, pero resulta que en este momento o que non nos atopamos e o que esperamos ter resposta, que nos chama verdadeiramente a atención, é que con este goberno actualmente a única inversión que se está facendo é o Espírito Santo, que acaba de comezar. Nos chama a atención que, además, públicamente se fale de que se vai pedir unha auditoría ás redes en setembro do 23 e en xaneiro do 25, e nos acabamos de enterar con moción do Partido Popular que ni unha nin a outra, co cal sí que espero que nos contesten si o que di a moción do Partido Popular é verdade ou non é verdade con respecto á solicitude desas subvencións. Decir que as liñas de subvencións para saneamento e abastecemento, por desgracia, tardaron demasiado, porque son fondos europeos, por desgracia, para avisar, por se alguén non se dou conta, os fondos europeos rematan o ano que ven e é unha pena que os estemos desperdiciando. Pero solamente neste 2025 existe unha liña de auditoría de redes, que tamén las houve os anos anteriores, que non se pediu. Hubo unha liña de subvencións para reducción das infiltracións nas redes, que é superimportante, e o gran problema que nós temos no noso subsuelo, que tampouco se pediu. Houbo unha liña de subvención de sistemas de depuración autónomos en núcleos illados, e temos varios núcleos deses definidos, que ademais están catalogados no informe, que xa reitero, que ten a UTE e que ten este Concello, que tampouco se pediu. E existe unha cuarta liña de auditoría de abastecemento, neste caso para as fugas, que tampouco nos consta que se pediu, por iso que para a nosa pregunta vai ser se algunha destas liñas das que eu menciono se pediron. Quero recalcar que é importante, porque moitas veces as subvencións son complexas ou non che dan moita cantidade. Todas as liñas que quixen nombrar aquí as trouxen concretamente porque todas se subvencionaban as obras ao 100%. O
o Concello non teria que poñer nada. E o quero aclarar, ben? Para eso non collín absolutamente ningunha outra das liñas de subvencións, non? Entón, a miña pregunta é, se o Concello, nos somos descoñecedores, algunha das que nombro, ao 100% pediu algunha, si non terá que rectificar o que di a moción do Partido Popular, si nos constan a realización desas obras en concellos limítrofes, con esa línea de subvencións, e, ademais, un compromiso que tivo este goberno e que, ademais, se pode buscar na hemeroteca e xale na prensa foi crear unha mesa de medio ambiente por primeira vez neste Concello, unha comisión de medio ambiente, donde xustamente cos colectivos sociais de medio ambiente, coa cofraría, cos pescadores e todo, debatiríamos cales serían as obras prioritarias a levar a cabo, porque reitero que dixen ao principio que non lle vou quitar parte. As administracións se deberían mollar máis, todas as administracións e non os concellos, neso sí que coincido totalmente, pero sí que é certo que os concellos tamén temos que intentar coller os recursos que nos poñen a man, por moi pequenos que sexan ou que non parezcan insignificantes, porque económicamente non se chega a todo. E non temos constancia de que eso se fixo, nin tampouco en 2 anos se nos convocou á mesa de medio ambiente donde quedáramos de debatir, en todo caso, estes temas, que obras, como facelo, e de que formas. Entón, a miña primeira intervención todos son preguntas para o Goberno. Hola, boas tardes a todos e a todas. Bueno, en primeiro lugar, decir que a empresa que está contratou o Partido Popular. Segundo, señor Armelo, vostede sempre di que este Goberno non traballa. Vou ler algo. Subvención para a realización da auditoría das redes de saneamento para a detención de filtracións, concedida ao Concello de Cangas. Creo que co que cobra e co que pasea debería de estudiar un pouquiño mellor. Temos esa subvención concedida. Nada máis. Nos tiraría imbécil. Ao igual que o señor Pío Millán, a min tamén me molesta considerablemente ter que gastar parte do tempo do que dispoño nesta intervención para falar do asunto que vou a nomear agora. Pero non podo pasar sin comentar o seguinte. Creo que nos 2 anos que levo como voceiro do BNG en Cangas sempre intervín con respecto á educación, dentro do lóxico enfrontamento de ideas, evidentemente. No caso da señora Armelo, este respeto pola miña parte perdeuno definitivamente cando teño que ler cousas como, cito textualmente, tristemente, Cangas depende do traballo e da agudeza intelectual deste goberno. E iso implica que non son capaces. Bonita maneira de chamarnos imbéciles sin utilizar o término. Evidentemente, eu considero que debe estar, non sei, furiosa ou algo polo estilo, non sei por que motivo, xa que solamente insulta, que encarece de argumentos, demostra corteza intelectual, incapacidade política e raquitismo cultural. Non lle dedicarei máis tempo a isto, non o merece, quen se significa polo insulto e o desprezo constante. E a partir de agora dedicareime a falar do asunto que realmente deberíamos estar tratando. Este goberno que traballa para a concesionaria, tamén unha cita da súa moción. Ou tamén desde o Partido Popular de Cangas levamos desde 2016 pedindo que se actúe, que se controle o traballo da concesionaria. Bueno, quen traballou para a concesionaria foi o Partido Popular no ano 2014, cando privatizou a xestión por 25 anos, nunhas condicións que seguimos padecendo. Ou cando intentou colar unhas tarifas para maior beneficio desta no 2015 e nos deixou finalmente cun déficit de centos de miles de euros anuais que hai que abogar despois de sentencias. Parece que hai un patrón que se repite aquí. Creo que xa falou en algún caso a alcaldesa de outras sentencias semellantes. Como comentou a concelleira de Obras e Servizos, a subvención que exixen que solicitemos deberían saber que xa está pedida e, ademais, concedida. Tamén habería que falar sobre iso. Comunican a concesión en xullo desde a Xunta de Galicia, bueno, Augas de Galicia, perdón. E hai que ter o traballo xustificado
o día 6 de outubro. Bueno, pois imos facelo, a pesar de que os prazos podían terse esmerado un pouco en permitir que se pudiera facer mellor e con máis tempo. En calquera caso, parece que cando nomean a súa moción que non se pide aquí ningunha subvención, o que está facendo é utilizar a mesma táctica que utilizan en Madrid, isto de como lle gustan os bulos a vostedes, decirlle que aparte desa subvención que xa está concedida, e iso informo a concelleira de Alternativas Veciños, pediuse tamén, por exemplo, unha subvención de fondos europeos ao PERTE da auga, cunha cantidade moi grande de feito, cercana, se non recordo mal, ao 1 millón de euros, e que significou un traballo considerable en canto a documentación e preparación. Por decirlle, por exemplo, que o Concello de Vigo leva varios anos solicitando e sin conseguila. Non é que pense que saímos conseguir nos a primeira, leva bastante traballo, pero indicarlle que sí se piden subvencións sobre este tema. Ben, continúa. Reforma integral financiada con fondos europeos, supoño, isto sigo referíndome ao que vostede escribiu, a reforma integral financiada con fondos europeos. Supoño que se refire a todos esos convenios, que como vostede nomeou que a Xunta asina repartindo millóns para saneamento en concellos escollidos. Efectivamente, vostede nomeou que non é gobernado polo Partido Popular. E fixo mediante convenio, igual que o fixo cos outros concellos dos que vostede non quere falar que si están gobernados polo Partido Popular, mediante convenios. Ben, non vexo razón pola que non se poida utilizar esta mesma fórmula no Concello de Cangas. Volvendo á subvención que vostedes reclaman. Sin esta subvención, este goberno si leva actuando na mellora da rede. Con traballos xa realizados, outros en marcha actualmente e outros que comezarán pronto. E actúase tanto na rede de saneamento como na de abastecemento. E viñeron a este pleno a aprobación de uns cantos deses proxectos. Vostede nomeou o do Espírito Santo como indicando que era o único que se facía. Foi Vitoria? Disculpe. Ben, continúo. Canto me queda? Tes que deixar para os 3 minutos. Continuarei na seguinte intervención. Gracias. Remata esta primeira quenda ao Partido Popular. Ben, vostede perdeu o meu respeto cando mentiu fai 2 anos dicindo que estaba pedido isto e non estaba. Un mes, outro mes, outro mes. Cando mentiu falando dun vertido que non había multa e había multa. Aí perdeu vostede o meu respeto. Cando non pudo demostrar con papéis o que dixo. E cando tuvo que rectificar cada unha das afirmacións. 2 anos despois, noraboa, pediron unha das subvencións de augas, noraboa, un traballo inxente. E ese é o meu sentir. Señor Iglesias, lle guste ou non lle guste, nin da rabia, senón da tristeza e da pena. É o meu sentir, como é o sentir de moitos cidadáns de Cangas, que ven obras nos concellos do lado. E entonces aí non se pode falar dese caciquismo que vostedes enarbolan como bandeira. Falla traballo aquí neste Concello, en todos os ámbitos. E, home, se quere lle poñemos unha medalla por ter agora esa subvención que dixo fai 2 anos que aí a tramitar e que lle botou a culpa concesionaria de non estar tramitada. Esa é a realidade. E a realidade tamén é que a nosa alcaldesa dixo que íbamos a pagar unha auditoría para presentala. Non fai falla. A auditoría é gratuita. Pregúntelle vostede a señora Portas. A auditoría vai dentro do contrato. E o contrato, falemos do contrato, non se presentou máis cunha empresa. Solamente unha empresa. E despois todos os grupos políticos puderon participar. Pero na súa man está a rescisión cando hai incumprimentos. Vostede fala que fixo obras. O que se fixo no Espírito Santo xa lle viña herdado. E as obras que vostedes fan son as que tiveron herdadas. Esa é a realidade. Que agora fagan algunha, home, sí.
Evidentemente, poñemos o reloxo da conta atrás e faltan 2 anos para as eleccións municipais. Iso é o que os move a vostedes, nada máis. Seguimos convertidos todos os días. A pregunta foi sinxela e non me respostou vostede. Cantos expedientes aperturou? Non era tanto traballo. A policía xa fixo o seu traballo. O grupo de emerxencias tamén fixo o seu traballo. Vostede deu traslado de todo iso? Vostede presentou algo á Fiscalía Medioambiental? Creo que non, señor Iglesias, co cual, isto que poño aquí, tristemente Cangas depende do traballo e da agudeza intelectual deste goberno, é certo, non o insulto, constato unha realidade. Lle pode parecer millor ou pior, pero é unha realidade. Esa subvención a 2 anos hubera solucionado moitos dos problemas que agora temos na rede de suministro e de saneamento. Moitos. Pero non se pediu. E agora, na segunda prórroga desta subvención, porque se puxeron fondos extraordinarios entra Cangas. E esa é a realidade. Esa é a realidade, señor Iglesias. Non é outra. Así que, bueno, noraboa por entrar ao final, e noraboa por ir a ese PERTE europeo. Pode preguntarlle vostede a señora Portas canto traballou para cambiar todo o alumeado? Pregúntelle vostede. E non veña aquí 2 anos despois a decirme que, bueno, que vai a optar a un PERTE. Pois claro que sí, diso se trata. Ten vostede unha dedicación exclusiva e se trata de que traballe para elo. Claro que sí. E iso non quere decir que vostede estea máis ou menos capacitado. É unha cuestión de traballo, señor Iglesias. E igual que vostedes subcontratan cantidad de informes fora, poden vostedes encargar a unha auditoría que se encargue de pedir subvencións. E xa está. Se trata de que cada euro dos veciños de Cangas teña un bo fin. Nada máis. Ben, rematado a primeira quenda, pasamos á segunda de 3 minutos. Señora Prieto, señora Portas, non suficiente. Señora Portas, vai a intervir? Non, sí. Bueno, a ver, aquí do que se trata e do que temos que ter asumidos todos é que temos unha rede tanto de saneamento como de abastecemento enormemente anticuada, non solamente por vella, sino por mal executada, e esa é unha realidade. E que eso non se vai a resolver con pouca cantidade de cartos. Xo dixen na miña primeira intervención. A cuestión está cando por algún motivo non claro se para de facer a inversión que se levaba facendo, xa digo, nos últimos 10 anos que pasaron gobernos de diferentes cores. Collín 10 anos justamente para que entráramos todos e todas e que ninguén se sentira fora do contexto das cuantías. Ben? En 2 anos no noso goberno invertimos 2,4 millóns. Se notou pouco para que os veciños e as veciñas se dean conta da magnitude económica que se debe invertir. E o fixemos cun orzamento prorrogado. Evidentemente, iso quere dicir que se pediron moitas subvencións, ás cales a moitas se nos dixo que non, evidentemente. Ese é o xogo das subvencións, non? Ás veces xas dan e outras veces non. Pero iso non significa que incluso con cartos propios do propio orzamento se foron subsanando ese tipo de problemas. Si que atopo, non tiñamos constancia, porque sí que é certo que a resolución da Xunta xa é pública, di que concellos pediron a subvención e Cangas non está. Por eso o fago nas preguntas. Preguntei por todas por ese motivo. Porque xa lle digo que non consta. Pero que sí que está claro é que entre todos e todas temos que ir dando pasos e cambiando a situación, porque temos un problema enormemente serio medioambiental. Entón, non entendo cal é o medo atroz do concelleiro responsable a convocar a mesa de medio ambiente, que eu tampouco como ninguén. Non creo que exista problema, e sabe ben perfectamente. É dicir, o falamos o día que a creamos, decidimos que nos sentaríamos, que falaríamos, que aportaríamos todos e todas, e eu creo que a alternativa ten máis que demostrado que sempre que se lle chama unha mesa aporta, o facemos agora por escrito para demostrar que o facemos, porque cando facemos de palabras pois non aparece por ningures, pero que todos herdamos proxectos anteriores
E hai que deixar proxectos en camiño. Si queremos que Cangas avance, claro, se o único que pensamos é en unha cuestión partidista de que yo salga en la foto, entón temos un serio problema. E temos un serio problema. Pero é que temos un problema moito máis serio a nivel medioambiental. Porque como destrocemos o pobo no que vivimos, da forma en que vivimos, e cal é o noso sector primario, que está máis que demostrado, que son os nosos veciños e veciñas que saen todos os días ao noso mar, non sei exactamente e económicamente que vai ser de Cangas, porque sinceramente espero que non queirades vivir do turismo. Grazas. Turno para... ¿no? E turno para a señora Antón Iglesias. Continúo onde deixei. Na súa moción fala vostede tamén do seguinte. Según este goberno, agora farán unha auditoría externa, claro que pagaremos todos os veciños e veciñas. Ben, sobre isto seguinte, a auditoría que se fai coa subvención da Xunta tamén é unha auditoría externa, O maior é vostede que ten que mirar ese tema do nivel. Sí, no, aínda non acabei. Pero son unha auditoría externa, pagada cunha subvención, pero unha auditoría externa, para que vexa que, cando falamos de encargar auditorías externas, non hai que contrapoñelo á da subvención. En segundo lugar, a auditoría externa da que fala vostede que este goberno vai contratar, vai no facer e vai na pagar a concesionaria, porque, como vostede mesma aludiu, está no contrato. Vale? Non a vai pagar o pobo de Cangas, vai a pagar a concesionaria. Por lo tanto, vaise facer a da subvención e a outra, e as dúas externas. Quero aclararlo por terceira vez. Seguinte. Hai algo no que sí coincidimos deste panfleto que presentou vostede hoxe. E é que en repercutir as sancións na concesionaria. Estamos vendo e recopilando todas e vaiselle pasar a factura. Isto xa se fixo, por exemplo, xa que lles gusta poñer exemplos de concellos de BNG onde se actúa o que vostedes consideren que se actúa correctamente, en Bueu, a concesionaria, a mesma concesionaria, por certo, sí, presentou unha reclamación no xulgado e despois de bastante tempo, finalmente, deuselle a razón ao Concello de Bueu. Evidentemente, faremos o mesmo. Niso, sí estamos de acordo. E, por último, onde propoñen vostedes remitir expedientes á Fiscalía como delitos medioambiental. Si tanta urxencia teñen, non necesitan que fagamos desde o Concello, que podemos facelo. Pero este tipo de denuncias poden facelas vostedes mesmos, a nivel particular ou como grupo. Ben, perfectamente, e adiante. Non vai a ser que esta proposta vai de farol para enganar a cidadanía, non o sei, e ao mellor non se atreven a presentar este tipo de denuncias. Espero que se fagan. Adiante. De todas maneiras, e para rematar, direi que o problema non se arranxa con estudios, ni siquiera con estas auditorías, senón con que a Xunta asuma a súa competencia e invirta no saneamento das rías, de todas. Lembremos que xa ten apercibimentos da Unión Europea por non telo feito e que recentemente se fixo inversións, como comentei na primeira intervención, en outros concellos. Pero prefiren, ou a mí me dá a impresión, prefiren gastar os fondos europeos, ou a maioría deles, porque despois hai outra parte que deixan adxudicar, pero os que se adxudican, a maioría deles, en subvencionar proxectos das empresas amigas altamente contaminantes e dañinos para a veciñanza. Ese é o exemplo de traballo do Partido Popular para a veciñanza do que vostede fala na súa moción. E, como lle dixen ao comenzo de todo na primeira intervención, a partir de agora, en calquera que presente vostede, mentras non retire o que comentei na primeira intervención ao comenzo, eu, en principio, non penso indicar máis que o sentido do voto do BNG. Neste caso, o sentido do voto vai ser abstención. Ben, pecha a señora Ermelo o último turno. O Concello de Bouz gañou, sí, unha denuncia que puso o Partido Popular e despois que
lle seguiu dando trámite o Bloque Nacionalista Galego, porque ambos partidos primaban aos veciños. Vostede, bueno, fala de que xa podemos facelo, si non teño ningún problema, xa o sabe vostede, non teño ningún problema. Cada vez que vexo algo que non está ben feito, o comunico á Fiscalía, que é o que teño que facer. E deso xa ten vostede experiencia, porque non é a primeira vez que comunicamos á Fiscalía irregularidades e delitos. E é o noso deber, e o vamos a seguir facendo. Non teña vostede problema por ese. Vostedes o que teñen que facer é pedir a subvención non 2 anos despois, pero bueno, nunca é tarde cando a dicha é boa. E a partir de aí veremos como si eses cartos da Administración Autonómica chegan a Cangas, pero para que os cartos da Administración Autonómica, da Administración Central de Madrid ou de Europa cheguen a Cangas, o Goberno local de Cangas ten que pedilos e ten que traballar ben. E non hai máis que iso, porque o resto dos concellos que reciben subvencións non a reciben porque sexan dun color ou de outro, a reciben por traballo. E xa está ben co mantra dos amiguismos, porque aquí amigos temos todos. Se querelle lembro un gabinete xurídico o que sempre contrataban certos concellos do Bloque Nacionalista Galego. A ver, é que aquí todos temos amigos en todas partes e iso non é malo, señor Iglesias. O que é malo é facelo de xeito ilegal ou non facelo. Os veciños o que queren é que non nos enchan a ría de vertidos. E é que, ademais, as poboacións veciñas tamén se queixan de que Cangas non fai nada. Así que temos un problema. Vostede, xa llo dixeron, non convocou ata o de agora a mesa medioambiental. Iso é unha mostra máis da súa preocupación. Pero que, ademais de non convocar esa mesa, tampouco fixe un traballo de facto. E non é certo que sexa vostede, bueno, que estea vostede implicado neste problema. Non é certo. O primeiro que fixo foi mentir sobre este tema. E eu non o esquecerei xa máis, señor Iglesias, xa máis. E aí xa llo dixen antes e yo repito, perdeu absolutamente toda a credibilidade que eu tiña en vostede, porque vin o fácil que era mentirnos a cara. Nada máis. Ben, rematados os turnos e por consenso deste goberno, vou a ler un comunicado realmente, que é a opinión conxunta que di así: a moción que presenta o Partido Popular do Goberno de Cangas. Bueno, pero eu me vou a reiterar. Pretende facer crer que ven cargada... Outro día xa llo direi. A moción que presenta o Partido Popular pretende facer crer que ven cargada de preocupación polo saneamento de Cangas, pero en realidade é un exercicio de teatralidade política cargado de expresións ofensivas, acusacións sen base e unha evidente intención de confrontar sen achegar nada útil. Dende o Goberno municipal queremos ser moi claros. Non aceptamos nin normalizamos insultos nin linguaxe despectiva dirixida a este Goberno nin a ningún membro da corporación. Facer oposición non pode confundirse con practicar o insulto, a exaxeración ou a mentira sistemática. É unha falta de respeto á institución, á cidadanía e ao propio pleno. Facer oposición é lexítimo e necesario, pero a facer oposición tamén se aprende. Vostedes están aínda nesa curva de aprendizaxe e esperamos que co tempo entendan que presionar a un goberno non require caer na ofensa constante, senón aportar argumentos, datos e propostas concretas, tan concretas como os 8 millóns que a Xunta destinou a Ribadeo ou os 31 millóns que vai a chegar por convenio a Vilagarcía para o seu saneamento. Por convenio, insistimos, non por subvención, e non, iso non é prevaricación, como tampouco o sería se se tratase de Cangas. Así que, máis que titulares grandilocuentes sen contido, o que se espera dunha deputada é que traballe para o seu concello, porque de pouco serve presumir de coñecementos administrativos ou de suposta agudeza intelectual se Cangas segue sen recibir nin un só euro pola súa mediación. O Partido Popular insiste en dar leccións de xestión e de ética institucional,
pero convén lembrar que ven dun partido onde a corrupción foi práctica habitual durante décadas con tramas como a Gürtel, a Púnica, a Kitchen, e onde seguimos vendo causas abertas como a do señor Montoro. Non son precisamente un exemplo de transparencia nin de boa práctica pública. Este goberno non traballa para... Por favor, non quero chamar a orde. Non vou na chamar a orde. Si, está chamada a orde, primeira chamada. Este goberno non traballa para titulares nin para trincheiras mediáticas, senón para resolver os problemas da veciñanza, incluído o da rede de saneamento, cunha estrategia clara, con proxectos presentados, como xa explicaron os portavoces, e buscando financiamento real, sen vender fume. Se o Partido Popular realmente quere colaborar en mellorar Cangas, será benvido, pero se o único que pretende é utilizar o Pleno como plataforma para provocar, insultar e dividir, este goberno seguirá traballando con serenidade e responsabilidade, sen caer en provocacións nin na polarización que tanto dano lle ten feito a este país. Sobre a súa nova ameaza de levar os vertidos á Fiscalía e á Valedora do Pobo, debemos denunciar unha vez máis a súa estrategia de xudicialización da vida política. Mentres o Goberno leva meses traballando de forma seria para reverter unha situación herdada de décadas de abandono e falta de investimento, incluída a licitación dunha auditoría integral do sistema de saneamento financiada grazas á xestión deste Executivo, o Partido Popular opta por buscar titulares e rédito político a costa da imaxe dun pobo que vive do mar. É profundamente irresponsable que nun tema tan sensible como o saneamento, no canto de sumar solucións, prefiran acudir aos xulgados, contribuindo a xerar alarma social. Xa coñecemos esta estrategia, canto peor lle vai a Cangas, mellor para os seus intereses partidistas. E, por certo, convén lembrar, xa se dixo, que a empresa concesionaria que actualmente xestiona o saneamento foi adxudicada polo propio Partido Popular, polo que a súa responsabilidade no estado actual do servizo está fora de toda dúbida. O servizo público non é un espectáculo, é traballo serio, constante e honesto. Xusto o que este goberno está facendo, é xusto o que tanto incomoda a quen só sabe vivir na crispación. E agora, moitas grazas. E agora pasamos a votar a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada cos votos a favor de Alternativa e Partido Popular. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a partida económica da Lei ELA. Doulle paso ao propoñente. Boas noites. 9 meses despois de ser aprobada a Lei ELA, un tempo que é vida para moitos dos pacientes destas enfermedades. 9 meses despois de ser aprobada a Lei ELA, un tempo que é vida para moitos dos pacientes desta enfermedade, asistimos á realidade de que esta lei segue sen estar acompañada da partida económica, que fará que esta lei deixe de ser un papel e pase a ser un instrumento que salve vidas ou, cando menos, mellora a vida destes enfermos. Todos os que traballan todos os que traballaron para que esta lei ELA fose unha realidade, hoxe asisten perplexos a unha especie de loita entre dúas partes dun goberno de parches, porque non ten outro nome o que está a acontecer. Fai aproximadamente un mes, o ministro de Dereitos Sociais da rama de Sumar anunciou moi orgulloso que xa remitira ao Ministerio de Facenda da rama do PSOE unha proposta para poder financiar con 200 millóns de euros a lei ELA. 9 meses levan os enfermos e os familiares esperando por esta partida económica aprobada para acompañar a lei ELA, cando se fixo público este anuncio, e seguen esperando. O Goberno de España estuvo paralizando a lei ELA 2 anos, e unha vez que se aproba, fai 9 meses, seguimos sin contar coa partida económica. Partida que son 200 millóns de euros,
e que o Executivo, como lavado de cara, opta por adiantar de xeito extraordinario 10 millóns de euros para poder cubrir as necesidades máis inmediatas dos pacientes. Desde o Partido Popular de Cangas e tras a celebración da 10ª marcha Cangas móvese por a ela e tamén tras a celebración o recoñecimiento coa medalla Castelao a Gaela, para nós sempre será a medalla de Tino Guimeráns, o home que nos fixo entender e atender esta enfermedade. Non podemos deixar de pedir xusticia a través dunha partida económica que sabemos que é un instrumento para mellorar vidas. Por todo exposto, presentamos a seguinte proposta de acordo. O Pleno da Corporación insta ao Goberno municipal a exixir ao Goberno de España que cumpra coa súa responsabilidade institucional e orzamentaria de inmediato e dote cunha partida económica suficiente para facer realidade a lei ela. Ben, abrimos entón a primeira quenda. Señora Prieto, señora Portas, señora Martínez, señor Iglesias. Bueno, por un momento pensei que era unha moción do BNG. Exixen vostedes que se dote económicamente unha lei que garante dereitos e servizos de cidadanía. Como debe ser, cantas veces denunciamos que os concellos se fan cargo de competencias impropias que non están adecuadamente financiadas. Aplíquense o conto, por certo, pero polo demais, o noso total apoio a esta demanda. Imos votar a favor e agardamos que efectivamente, neste caso e noutros, se dote adecuadamente das cantidades económicas necesarias para poder levar adiante eses servizos e eses dereitos que tanto merecen a poboación do noso país. Gracias. Bueno, antes de nada... A propoñente. Antes de nada, eu solo penso... Ustedes solo pensan que solo se preocupan vostedes por a ciudadanía e que nós debemos ser así uns bichos extraños. Pero, bueno, vamos a pasar a argumentar que é o máis importante que a xente sepa un pouco sobre esta enfermedade. O 10 de outubro de 2024 apróbase por unanimidade no Congreso dos Diputados a Lei ELA, un acordo histórico, unha lei que lles garanta o dereito e a posibilidade de vivir esta última etapa da vida destes ciudadanos. Hoxe, a 31 de xulio, pasaron exactamente 9 meses e os enfermos dela segue sen chegarlles ninguna sola axuda para esta lei. Porque igual que pasou coa lei de dependencia, o goberno socialista non dotou orzamentariamente da lei ELA. É unha lei sin orzamentos, vale o mesmo que un folio en blanco. Galicia é a primeira comunidade dende hai 3 anos que dá unha axuda directa anual de 12.000 euros a enfermos cun orzamento de 3 millóns de euros para atender alrededor de 200 afectados. Son 12.000 euros que non resolven moitas necesidades, pero que teñen bastante apoio. Pero é un apoio importante porque lles permite comprar produtos de primeira necesidade, material ortopédico e obras e adaptarse aos fogares. Temos que recordar que nestes 9 meses que a lei leva aprobada, sen que as prestacións chegaran, faleceron máis de 600 pacientes 3 cada día. Neste momento hai en España en torno a 4.500 afectados por a ELA, según a Sociedade Española de Neuroloxía. Os datos din tamén que é a terceira enfermedade neuroxenerativa tras Alzheimer e Parkinson. Tras de ser unha enfermedade que afecta as neuronas e que nervan as musculaturas, que se van debilitando ata morrer e, consecuentemente, a musculatura vaise paralizando. Ela é unha enfermedade que fai que as persoas sexan absolutamente conscientes da evolución da súa enfermedade. Ela requiere unha atención transversal. A asociación pideu empezar de forma urxente cun plan de choque. En principio pedían xa solo 60 millóns, despois rebaixaron a 45. E finalmente o Estado solo aprobou 10 millóns, que é menos do 5%. Fixo nun convenio asinado o 4 de xuño, pero aínda está sin firmar. Pero o que encima estes 10 millóns son para toda España, é unha cantidad tan cativa, tan ridícula, que pon, ademais, aos que os van a percibir nunha tesitura, que a ver a quen se lles dá, a ver quen son os primeiros en recibirlo. Algo que consideramos que non pode ser da súa incumbencia.
Un feito que mesmo creo que crea controversia entre os afectados. Este pleno, por unanimidade, deberíamos exixir ao goberno de Sánchez que dote orzamentalmente a lei ELA, porque lle corresponde a él. E ten que poñelos xa, porque mañán moitos deses 4.500 enfermos vai ser demasiado tarde para algúns deles. Moi ben, facemos a segunda quenda. Señora Prieto, señora Portas. Ben, desde a Alternativa dos Veciños queremos comezar recoñecendo a enorme loita das persoas afectadas pola ELA e das súas familias. Aprobouse unha lei, sí, pero sin financiamento. E sobran as boas vontades, o falábamos antes, pero non é a realidade que se necesita, que é moito máis dura da que se nos fala. Coincidimos, neste caso, co Partido Popular en que esta lei require dunha dotación orzamentaria clara e suficiente. 9 meses sen recursos, sen avances nesa norma, se fai enormemente injusto, non soamente para os enfermos, senón tamén para as súas familias. Pero tamén é certo que nós queremos que se deixe claro o compromiso e que isto non se convirta, pois como nos pasa habitualmente nesta sala, que é unha arma partidista. O dixen antes na ordenanza das autocaravanas e o reiterarei hoxe, como ahora xa tocamos 3 normas con 3 administracións e con 3 partidos gobernando en cada unha delas, me ven estupendamente. Non vale de nada unha ordenanza, unha lei, un regulamento se non ten asociado un orzamento, unha xestión e uns recursos. Hoxe falamos da ordenanza de autocaravanas, non ten a solución dos recursos. Hoxe falamos da lei de dependencia, non está cumplindo a administración responsable tampouco cos fondos que lle corresponden. E neste caso, pois traemos unha lei estatal que tampouco a administración do Estado está cumplindo con ela. Por ese motivo, a Alternativa dos Veciños, cando negociou o orzamento municipal con esta corporación, solicitou que dentro da axuda no fogar existira un aumento en horas da libre disposición. Por qué? Porque moitos deses enfermos nunca chegan a ter unha catalogación de dependencia para poder ter ese servizo. E non soamente son eles, sino que o respiro e o apoio ás súas familias, que é enormemente duro, en un prazo de tempo enormemente pequeno, que necesitan dese apoio extraordinario e que exclusivamente a administración máis cercana que teñen que as poida apoiar, por desgracia, o reitero outra vez, é a administración local e a única axuda coa que lla podemos aportar é con esas horas de libre disposición dos contratos de axuda no fogar. Como ven hoxe no Concello, bueno, pois 3 leis que nos afectan e que todas as administracións, en este caso estatal, autonómica e local, deberían implicarse. Por iso decimos que isto non debería ser unha arma partidista, vale? Senón unha chamada unánime de toda a corporación. Creemos realmente, desde a Alternativa dos Veciños, que as familias e os enfermos dela o merecen, igual que o merecen moitas outras enfermidades das que podríamos seguir falando, e por iso a Alternativa propoñemos a apoiar a moción, pero tamén instar o Goberno da Xunta a colaborar, igual que a da Administración estatal, que non é suficiente a intención da redacción da norma se non ten aparellado unha axuda real a esas familias que están vivindo semejante situación. Polo cual, as persoas con ela non poden esperar e nós tampouco deberíamos facelo. Bueno, antes de nada, quero dicir que en esa bancada do Goberno está o partido de Goberno, está o partido que o sustenta e está o partido que o apoiou. Por tanto, algunha responsabilidade, digo eu, que tendrán. Pero, bueno, non son tan importantes como os vascos, porque os vascos si lle deron o 50% da lei de dependencia e a nós, a Galicia, que non lles debe gustar moito, e o Bloque non debe facer moita forza, baixounos do 40 ao 34,9. Pero, bueno, a lei ela é unha lei fundamentalmente económica. Polo tanto, se non se doten económicamente, é inútil, porque os dereitos sen orzamento son causas frustrantes. É imperdoable que a ministra Montero teña dito no Congreso
que é responsabilidade a súa aplicación das comunidades, porque a disposición adicional cuarta di claramente que o Estado é o responsable do seu financiamento. É hipócrita ampararse nun orzamento prorrogado para decir que non se pode dotar económicamente. O Goberno pon excusas de falta de presupuesto para a partida dos 200 millóns para a partida económica dela, pero non ten problemas de presuposto prorrogado para ir a Bruxela exixíndolle as lenguas cooficiales que costan 150 millóns ao ano. E dillo unha señora que fala galego todos os días e non me van dar leccións de ningún tipo. Se o Estado non financia a lei, ela non é por falta de recursos, é por falta de vontade, lentitude, desidia, cero empatía, con quenes xa non teñen tempo para esperar. Vou a terminar cas palabras que Susi Xoane lle dixo ao presidente Rueda antes da aprobación desta lei en Madrid. Dice, cando a ela ataca un fogar, cando destroza vidas, cando pon en marcha a inaplacable e breve conta atrás, as nosas esperanzas deposítanse naqueles que, como vostede, teñen a potestade e obriga de facer solucións nos conflitos, e non conflitos, de abrir portas, non de pecharlas, de traballar arreo para garantir a vida dos máis vulnerables, non de retrasar as medidas que poidan salvar. Salvar vidas non ten cor, nin escudo, nin logotipo, é un obxectivo primario para calquera opción política. Os enfermos de toda España estamos a agardar, sen tempo que perder, a implantación completa e urxente da lei ELA, que ca aprobación unánime do 30 de outubro de 2024 parecía anunciar o principio do fin da nosa angustia. Co financiamento prometido, os recursos necesarios, cos procedementos sales imprescindibles para salvar vidas, cada unha delas. E nada máis. Moi ben, grazas pola súa exposición. Espero que esta proposta que conto que vamos a aprobar unánimemente sirva de axuda a quen a precise o antes posible. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada esta proposta por unanimidade. E pasamos á moción do Grupo Mixto sobre a accesibilidade no auditorio e no Conservatorio Municipal. Doulle paso á propoñente. Bueno, a moción que presentamos neste pleno, para este pleno di: o Auditorio Municipal de Cangas é unha infraestructura cultural de grande importancia para o noso concello, sendo sede de numerosos eventos culturais como a recente Mostra Internacional de Teatro, a Semana do Cine, así como unha programación estable que inclúe concertos, teatro e outras actividades como as festas de graduación dos nosos propios institutos. Ademais, conta cunha sala de exposicións e acolle actividades da Escola de Teatro, xestionadas por Teatro Ningures. Sen embargo, a saída de emerxencia deste edificio presenta na actualidade diversas deficiencias que supoñen un risco para a seguridade das persoas usuarias. Tal e como se recollen nas fotografías que axuntamos na moción, a saída existente non garante unha evacuación rápida nin segura en caso de emerxencia. A porta de emerxencias presenta un chanzo de aproximadamente uns 10 centímetros entre a súa base e o nivel do chan. Este desnivel excede o máximo de 2 centímetros permitidos sen elementos de transición, dificulta a evacuación e é vulnerable para a accesibilidade daquelas persoas con mobilidade reducida. Dende a alternativa, consideramos fundamental realizar actuacións ao respecto e por eso solicitamos: realizar un estudio técnico urxente sobre a situación actual da saída de emerxencia do Auditorio Municipal co fin de identificar os riscos e valorar as mellores opcións para garantir a seguridade, e redactar e executar un proxecto de adaptación da zona afectada. En particular, a saída de emerxencia do auditorio, incorporando unha rampa, plataforma ou outro sistema homologado que cumpra con normativa de accesibilidade e seguridade, e estudar e habilitar tamén unha saída provisional a través do conservatorio mentras non se leven a cabo ou non se executen as obras que solicitamos.
Ben, abrimos a primeira quenda. Señora Prieto, señora Martínez, señor Iglesias. Gracias. Bueno, señora Portas, retrata vostede unha situación dolorosamente real e quédase curta, creo. Permítame que yo diga. Froito de non investir prácticamente nada nesta infraestructura municipal desde a súa construcción. Iso afecta, digamos, a todos os gobernos que pasamos por aquí, desde que se construiu o auditorio. Anunciar que iso vai cambiar coa inclusión dun proxecto a cargo dos fondos do Mais Provincia do ano que ven e que solucionará este, en concreto, que vostede denuncia nesta moción, e outros problemas que xa foron analizados nun estudio polos técnicos municipais no auditorio, por si lles interesa, moi rapidamente. As principais deficiencias, aparte da que vostede sinala nesta moción, na caixa escénica, a reparación e regulación da barreira contra incendios, iso sí que ten tela, como teñamos algún problema aí, anclaxe de seguridade dos elementos pendulados do teito do escenario, unha escaleira homologada para subir a enfocar os focos sobre o escenario, transformar o transrectangular en 4 varas electrificadas e motorizadas, renovar as teas das bambalinas e panos laterais, cambio das cordas que sustentan as teas que forman a caixa escénica, motorizar o pano do fondo, motorizar a pantalla de fondo, a adquisición e montaxe da mesa de son. O sea que, en principio, a nosa idea é que con este proxecto que, como lle digo, se vai intentar levar ao Mais Provincia do ano que ven, poidamos solucionar o que vostede indica e deixar o auditorio nunhas condicións, bueno, non digo perfectas, pero bastante aceptables, porque hai que recordar que incluso, e non o nomei aquí, os propios butacas do auditorio están en algún caso casi collidas, se non me equivoco, con cinta illante. Entón, hai que solucionar efectivamente a falta de inversión realizada en esa infraestructura durante todos estes anos e espero que podamos facelo, como lle digo, co Mais Provincia do ano que ven. Gracias. Turno para o Partido Popular. Sí, boas tardes a todos. O auditorio de Cangas foi finalizado e inaugurado no ano 2001, dende o ano 2001 ata o día de hoxe, por sorte. Para ben, as normativas de accesibilidade foronse modificando e actualizando para ir garantizando os dereitos de accesibilidade universal. O auditorio de Cangas é un deses edificios que necesita ser adaptado, sen necesidade de grandes obras para o seu cumprimento da actual normativa, pero facer tamén mención que non só o auditorio de Cangas é o único edificio municipal con carencias en cumprimento da normativa, polo que estaría ben que este estudio que se solicita nesta moción se estenda ao resto de inmobles municipais, a Casa da Cultura, a Casa da Bola, os cementerios, etc. etc. Chámame a atención que na moción fala de que a salida de emerxencia actual, situada na parte traseira do auditorio, ten un chanzo aproximadamente de 10 centímetros. Iso non é un chanzo, non é un escalón, iso é unha grada, señora Portas. Parecíame que era bastante máis, se fun ali a comprobalo, o chanzo escalón ten 50 centímetros na parte media, non 10 como na súa moción. Por riba deste pequeno erro de medida, cuarta arriba, cuarta abaixo, de todos os xeitos, dende o Partido Popular queremos unha solución para garantir o sentido e necesidade desta porta de emerxencia. Nada máis. Ben, pecha o primeiro turno a propoñente. Vitoria, se queres. Se non abro o segundo. No, estaba comprobando algúns dos datos que comentara o concelleiro. É dicir, bueno, non sei se o do Partido Popular é unha emenda ou non emenda de ampliar o estudio a outras instalacións municipais. Nos o aceptaríamos sin ningún tipo de problema, porque sí que consideramos que é importante. Tamén hai que decir que, como reiteramos nos puntos anteriores, é certo que hubo unha época na que outras administracións axudaban as administracións locais con subvencións para adaptar en accesibilidade todas as instalacións municipais e iso pois desapareceron fai moitos anos, por desgracia.
e é algo que deberíamos ir adaptándonos á lei e cumplindo pois eso, cunha accesibilidade universal non solamente na rúa, sino tamén nas instalacións municipais. Certamente hai un erro no chanzo, porque o erro ven de outro lado, entón vámoslo explicar. É dicir, a moción nos queríamos poñer non solamente na porta de atrás do auditorio, que certamente non son 10 centímetros, sino que é un bo peldaño, e iso pois, é unha grada realmente, senón tamén do propio chanzo que ten o conservatorio, que sí que eso é un peldañiño de 10 centímetros, donde tamén, poñendo simplemente unha rampa, pois axudaríamos a ese acceso bueno, pois para calquer persoa que queira ir ao conservatorio que teña problemas de mobilidade. E isto tamén nos o ampliamos a calquer outro tipo de infraestructura municipal que veña ao respecto. O importante é, sabemos que houve problemas tamén co acceso traseiro e por ese motivo tamén pois, se foi deixando, pero bueno, queremos de verdade que é unha instalación municipal con moitísimo uso, con moitísimas actividades, con moitísimo público diferente que fai uso desas instalacións e creemos firmemente que esa instalación non debe estar sin un acceso de outra forma que non sexa o que ten actualmente para o ben de todos e todas as persoas que nos gusta disfrutar desa instalación. Ben, pois abrimos entón agora a segunda quenda de 3 minutos. Señora Prieto, señor Iglesias, non? Turno para o Partido Popular, se queres facer uso. Como dixen antes, o Auditorio de Cangas foi inaugurado no 2001 e no contexto inicial deste edificio non incorporaba o uso e distribución do conservatorio. Uso que posteriormente se habilitou por necesidade, pero si ben é certo que o seu acceso fais a través da porta, de camerinos, oficinas e escenario. Acceso que debería ser modificado para o seu uso actual, o conservatorio. Dándolle voltas outra vez á moción, o problema real non é a accesibilidade. A porta principal é accesible. O problema real é a evacuación e seguridade contra incendios. Estamos falando da porta de saída de emerxencias. Son conceptos ben diferentes e os dous son moi importantes no seu cumplimento. Unha porta de emerxencias con un escalón de 50 centímetros. Cando se fixo o auditorio e se abriu esa porta de emerxencias, estaba pensada para que se urbanizara o camiño que linda pola parte traseira. Camiño das Andias, onde hoxe a mitade está en terra e a mitade está en asfalto. Polo que temos a oportunidade de adoptar un acordo neste pleno. Isto sí que sería unha emenda. E así poder eliminar dous problemas, urbanizar o camiño das Andias e así darlle unha saída normalizada a esta porta de emerxencias do auditorio. Consideramos que esta moción é pouco ambiciosa, por iso queríamos unha accesibilidade total para todos os edificios públicos e errada no seu enfoque, xa que se trata dun problema de evacuación e de seguridade contra incendios. De todos os xeitos, imos votar a favor, aínda que nos gustaría, como lle repetín antes, aprobar urbanizar o camiño das Andias, que resolvería a súa vez, a saída de emerxencias do auditorio. Pero, por desgracia, traigas o que traigas a este pleno e aprobes o que aprobes, este goberno non vai a facer nada de nada, nada máis. Pecha o segundo turno a propoñente. Ben, está ben que o técnico que temos como voceiro neste caso do Partido Popular pois nos aclare os conceptos. Pero entendémoslo todos, é dicir, evidentemente é unha saída de emerxencia. Por ela temos que sair e entrar. Existe unha porta, verdad? Cunha grada. Pois esa é a cuestión. Di que non é nada grandioso que pedimos na moción, pero como vostede dixo, desde que se inaugurou, pois non se puido resolver. O sea que son das que me gusta pedir pouquiño para que me den algo, porque se pido moitiño xa nada me van dar. Ben, entón, ambiciosa non será, pero se xa conseguira a rampla eu me sentiría enormemente satisfeita e a miña organización igual. Evidentemente, yo dixen antes con respecto ás outras instalacións municipais e yo digo agora co tema das Andias. Non teríamos problema ningún en aceptalo, porque evidentemente unha vez que se fai, pues, non bañamos a poñer ali un pejote e non temos ningún tipo de problema, pero xa lle digo, nunca suele haber solucións fáciles nin pequenas, si al menos se miraran pasos.
Ben, rematamos entón a exposición desta moción e pasamos era unha proposta No, formal? vouna deixar como está na proposta. Como dixo pois Vitoria Portas, vamos a ir pois paso a paso, e xa que estamos acostumbrados a que nada se Non faga. entendín que o propuxera, Sí. A que nada se faga, vamos a deixar que se vaya pouco a pouco. Moi ben, pois grazas por la confianza depositada. O señor concelleiro xa expresou que se presentará este proxecto o Plan máis provincia e espero poderlo contradecir con gusto cos feitos, simplemente. Sen máis, pasamos a votar a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada esta moción por unanimidade e damos paso ao punto 8º do día de hoxe, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre desbroces en vías públicas. Dou paso ao propoñente, Fran Soliño. Pois moi boas tardes outra vez. Boas tardes a todos. No mes de marzo do ano 2023 presentamos unha moción para debater no pleno onde se establecían as seguintes propostas de acordo. Primeiro, o pleno insta ao Goberno de Cangas a elaborar un plan de acción anual que recolla a limpeza e desbroce polo menos 2 veces ao ano de todas as estradas municipais. Segundo, realizar a solicitude da liña 3 do Plan máis provincia, tendo en conta como demanda fundamental o Plan de acción de acordo primeiro. Nese pleno, o Goberno votou en contra da nosa moción, alegando que tiña todo planificado e que ían contratar unha empresa que realizaría o traballo de forma eficaz e que non tiñan pensado contratar personal para esa labor. No ano 2024 se realizou un só desbroce nas vías municipais rematando o traballo no outono, cando moitas desas estradas estiveron nun estado lamentable casi todo o ano. Dende o goberno local xa trasladaron en varias ocasións dende o mes de marzo a través dos medios de comunicación que ían iniciar os traballos de desbroce. Desgraciadamente, as vías municipais se atopan nunhas condicións máis que lamentables, aínda tanto polo estado do seu firme como pola falta de limpeza e mantenimento das súas beiras. Consideramos urxentemente que se actúe nos camiños e nas vías de titularidade municipal pola seguridade de todos e todas. Estamos de cheo no verán e xa é o momento de facer plans, xa non é o momento de facer plans de actuación ni planificación, por desgracia. É o momento de actuar con urxencia e realizar a labor para mañán mesmo. Por iso, é polo que traemos ao pleno a seguinte proposta de acordo. Instar ao pleno o Goberno de Cangas a que realice as xestións necesarias para acometer con maior urxencia posible o desbroce das beiras rúas, dos camiños e as estradas municipais. Moi ben, grazas pola exposición. Abrimos a primeira quenda. Señora Prieto, señora Portas. Bueno, desde a alternativa sí que queremos, primeiro, al menos deixar claro que estamos de acordo co fondo da demanda que presenta o Partido Popular, non? A falta de mantemento nas vías municipais a día de hoxe, 31 de xullo, é claro e os veciños o ven, entón sí que é preocupante e é urxente, pero tamén sería bo poñer en contexto que entre o ano 20 e o ano 2023 nós, cun orzamento prorrogado, contábamos solamente con 43.000 euros de desbroces e utilizábamos o plan concellos, o plan de emprego para máis ou menos unhas 10-12 persoas para desbrozar e xardíns naquel intre. O ano pasado este goberno municipal, no 2024, contou nos orzamentos con 216.579,63 euros para esta labor, ademais de
dispoñer do plan Concellos, xa que non fixo plan de emprego, pero sí dispoñer para este tipo de licitacións de 147.000 euros máis, o que significa pois, un incremento dun 745%. Pero sí que é certo que votamos en falta nesta moción que non se faga ningún tipo de comentario tamén a licitación de desbroces que saiu estes días, 11 de xuño do ano 2025, por un importe de 115.702 euros. Preguntámonos como é posible que se saque unha licitación en xuño, que con un pouco de sorte, con tramitación incluída e non incluída, xa nos vamos a outono outra vez. O habitual e lóxico, ou al menos los que somos do rural, nos consideramos lóxicos, a mellor agora ven algún experto e nos di que estamos enormemente errados, que, bueno, pues esta licitación se realiza entre febreiro e marzo, máis que por outra cousa para que se poidan facer os traballos entre abril e maio, que é Semana Santa. Co calor do verán, pois, temos sorte que, pois eso, que non medra a erva desa forma e al menos poder ter todos os camiños e todos os viais e todas as carreteras en boas condicións, non? Entón, me gustaría preguntar por que realmente se demorou tanto esa licitación cando é evidente, e acabo de dar os números que veñen exactamente nos orzamentos, porque non é unha cuestión económica, como puido haber pasado en gobernos anteriores coas cuantías que manexábamos. Hoxe en día non é unha cuestión problemática económica, entón nos gustaría saber cal foi o motivo de demorar tanto esa licitación cando todos os anos ven na mesma época a erva. Bueno, vou a ir aclarando por turnos. Decir que a empresa comeza mañá, xa está licitada. Preguntas por que se atrasou tanto. Porque a resolución da Diputación chegou a finales de maio e hubo que expoñer a publicación, sacar a licitación. Esa foi por urxencia, o sea que empezan o 1 de agosto e estarán ata final de ano. Decir que sí que se foron desbrozando e sí que hubo xa unha previsión, de feito, todos os días nos está mandando os operarios o seu traballo, que podo ler e teño fotos para demostrar. Polo de agora, nada máis. Bueno, tendo en conta que a Concelleira de Obras e Servicios deu resposta ao que propón a moción como proposta de acordo respecto a acometer con maior urxencia posible o desbroce das beiras rúas, pois vou facer un comentario sobre outro aspecto do que fala a moción e que ao final non se incluiu como unha proposta de acordo, que é o tema do estado do propio firme, do que vostedes tamén falan, que está en máis condicións. Entón, é certo, non se trata só do que comenta na súa proposta de acordo, e nese sentido decir que o que se fará é tamén con cargo o máis provincia do ano que ven un plan de asfaltados que consideramos moi ambicioso. Por lo tanto, esperemos que eso poida solucionar esa parte que ao final non inclúen como proposta de acordo, pero que sí nomeaban na súa moción. Gracias. Ben, pecha o propoñente? Pecha, non. O primeiro turno. Bueno, pois seguimos. Eu de verdad, oíndos, e se quedan tan panchos. Me gustaría, la verdad, falar tranquilamente, porque creo que é o que temos que facer, non incomodarnos, non se insultar, pero de verdad se creen que a ciudadanía de Cangas, por moito que digan, eu creo que estará licitado. Dice vostede, señora, que empezan mañán. Esperemos que empecen mañán. É certo, porque pois me gusta mirar, sobre todo, tal como está o pobo, me gusta pois observarse que cando teño unha moción por mirar efectivamente o que acaba de decir, mire, que me diga que limpiaron algo, home, hasta aí chegarían as bromas. Hasta aí chegarían as bromas. Mire, eu lle preguntaría aos cidadáns de Cangas a quen lle van a pedir a factura dos rayazos de coche por poñer 2 casos. Centro Cultural Cima de Vila,
coches aparcados a un lado, coches que suben e baixan, silvas por todos os lados e os coches rayados. A quen lle van a pedir responsabilidades? Diso non falan. Outro tema, subida a Choupana, coches aparcados por Airiños do Monte e, sí, xa sei o que me vai dicir, que está limpio, acaban de limpialo, só mirei pola mañán, fun hasta San Roque. Iso que lle teño que agradecer, está precioso San Roque ahora mismo, moi bonito. Hombre, sin tempo non era, levaba un ano sin limpiar. Como leva un ano sin limpiar o Cristo de Lameiro, como levaba un ano sin limpiar a Fonte do Ouro, que é por onde eu vivo, pero hai máis cousas que limpiar. Hombre, quedou moi ben, a verdad, o que lle digo. Así debería estar, non sempre, porque non se pode, que eu tamén o entendo, pero polo menos 2 veces ao ano limpiar un pouco Cangas. Eu creo que vostedes nas redes sociais pois tamén miran o que os cidadáns denuncian. Eu creo que están continuamente dicindo que Cangas está sucia no sentido de moita vegetación. Só hai que entrar, eu fui outro día tamén, só hai que entrar por a rotonda do Gordo e mirar esa rotonda, mirar esas silvas que hai por as aceras. Bueno, non está sucia, pois, bueno, dirán usted, é triste. Non entrar en debate, cando vos chegue o turno, falades. Igual que o mantenimiento a rúa da Xunta tamén, verdad? Tamén, verdad? Vamos, que vostedes non queren facer nada. Pero mire, eu sempre dicen aquí alto e claro, a Xunta, caña. A Diputación, caña. Pero non se olviden que a maior parte dos viales que vostedes teñen que facer a limpeza non están facendo. Pregunten a xente. Eu, de verdad, a veces me pregunto ou vostedes viven nun mundo virtual ou ao mellor fago no eu, pero a mí me cae a cara de vergonza, pasar, bueno, os pasei por Coiro e lle vou dicir unha cousa, mira, eu non sei se van a empezar ou non van a empezar, que para empezar en agosto, o mellor habría que pensalo. Primeiro, máquinas, carreteras ao lado dos montes, chispazos, non vai a ser, que o mellor se plante fogo. Despois, traballadores traballando a 30 e pico grados, con 50.000 coches pasando, porque estamos no verán. Se antes había 26.000 personas, ora hai 80.000 pasando. Como van a facer iso? Eu te pregunto, como van a facer? Porque cando estén traballando, limpando, os coches que pasen van a parar, van a soltar as pedras, porque se soltan, ou van a poñer vostedes un panel como se puso algunhas veces e desapareceu. Pois algo habrá que facer, porque eu non creo que a xente que pase en ese momento que está limpiando, que lle fastidien o coche. En todo caso, na segunda intervención direi algo máis, creo que hai que poñerse mans á obra, pero antes, non chegar a agosto e esperar con toda a xente que hai de fora, poñerse a limpiar as beiras rúas. Ben, pois comezamos a segunda quenda de 3 minutos. Señora Portas, non? Claro que vivimos en Cangas e claro que sabemos o que hai en Cangas, sobre todo, como ti ben dís, na zona de Coiro. Pero tamén vou recordar que aquí a plantilla de sardineiros que temos son 4 persoas, 4. Non hai máis que 4. Bueno, non, eu non estou dicindo, eu non lle estou botando a culpa a ninguén, estou dicindo que hai 4 persoas. ¿Acabastes ya? Sí. Bueno, mejor. Sí, non sei. Entón, non lle gustou no inverno, tampouco non lle vai gustar no verán que desbrocen, cando queira que desbrocen, si quere, dame vostede a lista, a fecha e a estación do ano para que vostede me diga cando se ten que desbrozar, porque recórdolle que esta subvención ven da Diputación que nos deron igual que o ano pasado, é verdade que se fixo unha vez sola, este ano vanse facer 2 veces, así está no contrato, pode miralo ou pedir acceso ao expediente. Aparte dese, sí que contratamos unha empresa, que é a do Juan 23, donde fixo varios traballos durante un mes, pouco máis polo momento. Ben, pois pecha o propoñente.
Para empezar, señor Sagrario, eu non estou no goberno. Quen ten que facer a previsión de cando se limpia ou non se limpia son vostedes. Faltaría máis que fora a posición o que lle dira as fechas. Para empezar, levan todo o ano sin limpiar Cangas. Levan todo o ano. Estamos en agosto, que yo comentaba, aínda que todo é certo. Hai coches que están rayados. A quen lle piden responsabilidades os cidadáns de Cangas? Quen me pinta meu coche? Por non facer unha previsión. Vostede cree que desde enero hasta agosto todo a silvas? Vostede sabe o que crece iso? Ahora no verán crece menos, a verdad. O mellor o que decía a señora Portas, o mellor hubiera sido mellor facer un desbroce en Semana Santa, en esas alturas, e ahora, pois, hasta setembro, outubro, cando a xente marchara, pois facer o segundo. Me parece moi ben, non creo que eso sea a dificultad. Me gustaría saber tamén, porque hai varias empresas, eu creo que vostede solicitou unha que empeza mañán, pero depois, outro día, limpiaron o Río do Ouro ali encima de Vila, unha empresa, non sei quen é, bueno, non sei se unha empresa tendrá que ser, ou traballadores do Concello creo que non eran, E despois, se me podía decir tamén, se aos que fixeron a limpeza en San Roque, pois tamén son daqui, ou son do Concello, son da Escuela da Rúa, ou que sea. Eu me pregunto tamén unha cousa, ese camiño que vai todo hacia San Roque, que vai hacia as casas que suben para arriba, que se limpiaron hasta un punto e dai non se pasou, me refiero, iso é do Concello, pertenece ao Concello a limpialo ou á Comunidade de Montes de Darbo? Porque eu que sei é que os pasei por ali e fixeron limpeza hasta 2 chalés, hasta o chalé da Fe, como conocemos, aí non se limpiou nada, dai para arriba. Non sei a quen lle corresponde, se o Concello ou a Comunidade de Montes de Darbo, non lo sei. Me refiero que de limpiar, habrá que limpiar para todos os cidadáns. En todo caso, eu o que lle quero decir é que hai preocupación, e moita preocupación, por o Estado. Vamos a seguir durante todo o verán con limpeza. As alturas que estamos. Queremos que de algunha vez vostedes, por o que queda a legislatura, pois que sean polo menos 2 veces. Iso foi o que se quedou. E depois, señor Antón, mire, eu vou dicir unha cousa. Entre baches, silvas e parcheados, os automóviles de Cangas non sei como aguantan tanto, porque parchear, tamén tardaron en parchear, porque hai que quitarlle os colores, porque hai que quitarlle os colores. Para parchear tardaron lo suyo y mucho más. Y ahora le voy a decir otra cosa. Mire, yo aquí lo dije. No solo parchear. ¿Sabe lo que falta en Cangas? Que seguramente, sabes que van a facer? Que o fagan antes das eleccións. Fai falta un plan de asfaltado. Sí, señor, hai camiños que non se poden ni andar, ni siquiera parcheados. É unha vergonza. Como está Cangas, é unha vergonza. Pero eu vou dicir algo máis. Eu non sei se vostedes van polas parroquias. Fran, non quero interrumpirte, pero xa estás fora de tempo. Bueno, pois acabo. Eu non sei se van polas parroquias. Non sei. Eu vou a menudo, vou a pasear con meu can, e miro cada cousa, e lle digo unha cousa, e acabo. Mire, lle podría decir que empezaran máis no outono a limpiar. Sabe por qué? Porque me dá pena que tanto fiuncho que hai non dé para facer despois un agosto. Moitas gracias. Ben, grazas novamente pola súa intervención. O Goberno vai a votar a favor da súa moción, unha maneira tamén de recoller o testigo, e incluso dende a crítica, unha crítica que aceptamos. Aclararíalle algunhas cuestións, o que pasa que non sei xusto a que punto se refería. Hai diferentes ferramentas que ten o Concello, digamos, para desbrozar. En algúns casos, se vai o Obradoiro non pode ir a zonas urbanas. Digo porque o mellor foi o caso de San Roque. Se logo me concretas, podería xo confirmar. Despois comentar que eu mesma, cando vou a falar con outras persoas que teñen esta responsabilidade, sí que é certo que sempre comentamos que realmente non hai desbroces que cheguen, e isto é algo realista. Por exemplo, no caso da rotonda do Gordo, se desbrozou e se limpou esa maixa da rúa na primavera, debeu de ser no mes de maio, esa vez, o sea, non é
esa planificación, incluso facendo a 2 veces, non chega. Quer dicir, podríamos estar durante a primavera desbrozando cada 15 días. Fastidiado, digo, porque realmente na primavera cando chove fai boa temperatura e a erva medra, e quero decir que esta é unha especie de reto para todos os concellos. Podes visitar as redes sociais de calquera concello, casi che diría, de España ou de Europa, porque é unha cuestión natural. E con todo iso non quer dicir que nos conformemos. Se traballou cos medios propios do Concello, coa Brigada do Obradoiro, tamén se contratou unha empresa para reforzar precisamente porque o contrato coa subvención que se pediu da Deputación chegaba un pouco tarde porque xa pasaba a primavera, que é realmente a época máis difícil, e agora comeza, como dixo Sagri, o contrato maior que desbrozará todo o Concello. Intentaremos reforzar aínda máis para o ano que ven. Con isto quero decir que a nos tamén nos preocupa e nos inquieta e tamén rayamos os coches e tamén o vemos. Por iso digo que aceptamos a crítica. Sen máis, pasamos a... Dime. Ocuparme, porque, a ver, non é por nada, creo que o mirades todos, cando subides a San Roque, que ahora está tan bonito, que hai que decirlo, está precioso, que eu animo a xente que vayan a San Roque. Sabes o que me fastidia a mí en San Roque? É que non sei quen foi o artífice o que dou a idea de poñer árboles por debaixo do mirador. San Roque é un mirador, como é o Monte de Carrasco. Vostede vai ao Monte Carrasco, non sei se subiron fai pouco, non é un mirador, hai árboles, aí non se mira nada, quere decir, e San Roque estalle pasando o mismo. Eu diría que se podaran, que son carballos, que se podaran, e que pudiéramos mirar Cangas e Vigo como se mirou sempre. Máis que nada, digamos, mellor un roupa despois, pero que ahora está tan bonito e que debería estar sempre así, pois polo menos ter o mirador que tiñamos, pois, en activo. Ben, logo falamos ou podo comentalo no Obradoiro e ver que se pode facer, porque agora que xa están plantados, a verdad que é complicado. Sí, entendo o que queres decir. Bueno, non seguimos con este tema, vamos a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada esta moción tamén por unanimidade. Pasamos ao último punto da orde do día de hoxe, que é a toma de coñecemento da renuncia do concelleiro Juan Antonio Fernández Graña. Eu non sei se alguén quere comentar algo. Eu, dende a miña posición, pois dedicarlle dende aquí que teña a mellor das sortes, que lle vai a ben e agradecerlle sempre, así o debe de facer a corporación, o traballo e a dedicación que fai cada persoa que ten a sorte de poder estar aquí ocupando este lugar. Nada, sen máis, decir que, como de costume, as dacións de contas están a disposición dos concelleiros ou das concelleiras. Pasamos a recoller rogos e preguntas. Non sei por que se ríe Victoria. ¿Quieres empezar? Bueno, pues empeza Victoria, non teño ningún problema, É que se non nos dan as uvas das 12 cos do Partido Popular. Eu só teño 2 rogos. Por un lado, me gustaría que esta corporación se unira para solicitar que o Parque de Bombeiros estea en funcionamento todos os días, porque non é así. Este venres non estivo, non vai volver a estar este fin de semana, non digo solamente no verán, sino en todo o ano, pero este verán, que ademais nos ven posiblemente unha costa dura que levar por diante, xa un por encima, pois temos os nosos propios pobres, digo, compañeiros de emerxencias, que ademais desde aquí quero agradecer a súa labor, que hasta lle botan unha man os concellos de Moaña e de Bueu, como non tiña que ser de outra forma, pero temos o Parque de Bombeiros completamente pechado, pois, home, a verdade é que nos están deixando un pouco a todos un pouquiño tirados aquí na península, como nos empece a arder, non? Entón, eu creo que deberíamos, entre toda a corporación, buscar, pois eso, pois unha declaración institucional, por iso non busco, nin fixemos moción, nin fixemos nada ao respecto, porque queremos que de verdade todos xuntos deberíamos demandalo, porque o perigo o vive quen o vive, e eu creo que estamos todos na mesma situación, con todas as familias e toda a situación que podemos ter, ademais de toda a xente que nos ven a visitar, non? Podría ser enormemente perigoso. Eso é un rogo por un lado. E por outro lado, sí que quero facer chegar un escrito a alcaldesa neste rogo, realmente un rogo
dos veciños do casco vello de Cangas, vale, polo tema da fonte da mina. Quero decir que xo dixemos no pleno anterior e o vou a comentar, viñeron eles mesmos a traer un documento asinado por todos os veciños, ben, e se lle negou a posibilidade de metelo por rexistro, se lle impediu de 5.500 formas diferentes. Vou a recordar que a lei da administración di que as asociacións teñen que metelo por rexistro, pero as persoas a nivel individual o poden facer ou en colectivos, eles non están aínda legalizados como asociación, entón teríanlles que haber collido papel, ou incluso calquera asociación, si pon en representación a unha persoa concreta, esa persoa pode vir e presentar a nivel físicamente un documento, pero se lle negou a posibilidade, o intentaron varias veces, entón, bueno, pois xa que eu teño a posibilidade de poder facelo, fago chegar á alcaldesa no rogo escrito e eu o dou por presentado nesta administración local. Ben, pois se o resto de grupos manifestan estar de acordo coa petición de Vitoria de enviar unha declaración institucional solicitando que o Parque de Bombeiros estea aberto como debera, bueno, o que propoño entonces, que redactamos unha proposta e vola remitimos cando esteamos todos de acordo, asinamos entre todos e facemos... Sí, claro. Pero bueno, podemos simplemente, avanzamos. para non meternos en fonduras se non queredes, porque considero que o máis importante é que o fagamos xuntos e non discutamos aquí, que xa sabemos a onde vamos, é un pouco de que a situación que temos no Morrazo e dado a previsión dos diferentes incendios que existen ao redor, é que o que non podemos quedarnos é esos e tirados, con lo cual solicitar como mínimo que na época estival se cubran os recursos suficientes para que o noso parque de bombeiros este aberto todos os días e en todos os turnos. Ben, pode... Boas outra vez. Nada, eu son rápido. Mira, solo facer un rogo máis outra vez, xa creo que é a terceira vez. Si podedes, cando poidades, quitar esas gomas, eses badéns de goma, que creo que o repetín xa varias veces, é un peligro. Tú que aquel día vai pasar algo, non fan nada porque ao final hai uns por un lado, outros por outros, coches se meten en dirección contraria. E despois unha cousa, señora Sagrario, lle pediría por favor tamén que falando un pouco do tema dos desbroces, para que se den conta de que o temos aquí ao lado e parece que non nos damos conta, non? Cando sube hacia o cementerio hai un pau de luz que está un foco alumbrando hacia o cementerio, hacia o aparcamiento, ese poste está rodeado de canas. Subindo á dereita está rodeado de canas. Bueno, cando suben e cando vais outro coche, un coche ten que parar nese tramo. Entonces, eu lle pido, por favor, que como hai tanto tráfico por aí, que esas canas, anda, que sean dun lado, por lo menos o que dan a carretera, que se quiten, que non costa nada, nada máis. En primeiro lugar, unha pregunta a quen crea oportuno contestar. Dende que se iniciou o verán, veciños da parroquia do Io, en concreto da zona afectada polo vial do Viñal, en concreto os que viven na carretera do Viñal, os que viven no Prado, todos os que viven en Peniche, todos o barrio Rodal e toda a baixada ao río de Esteiro, desde a baixada Arneles ata Saloa, están todos de acordo e todos nos pediron que querían recuperar o doble sentido do Viñal. Está disposto este goberno a cumprir coa demanda dos veciños? Este goberno se reuniu o ano pasado e se convocou os veciños para acordar poñer o sentido da circulación tal e como está agora. Me temo que hai máis división da que vos poida parecer, a verdade. Non tería problema en volver a convocar unha asamblea e falar Volvo a nos asegurar. eicos diferentes. Non hai división ninguna, volvo a repetir. Non foi o que vivín eu o ano pasado. Había abertas divisións sobre este asunto. Estou lle dicindo dos tramos que lle estou dicindo, non hai división absolutamente ninguna.
porque por distintas circunstancias estuve con todos e cada un dos veciños, falando do Rodal, falando do Viñal, falando da Baixa da Saloa polo río de Esteiro, falando do Prado, con todos e cada un, que son os que se ven máis afectos por ese falta de doble sentido. E todos demandan o doble sentido, todos, todas e cada unha das persoas que viven nesa zona. Vostedes non están dispostos a aplicar esa demanda, non? Non teño ningunha demanda sobre a mesa destes colectivos veciñais agora mesmo, Xa tiveron e non lle fixeron caso. porque hubo outros veciños, pois será Que non das rúas que corresponden non son a esa esas. zona, sino unha zona diferente, que a da Testada e a de Peniche, que son viais diferentes, ese sí se lle fixo caso, pero a este non se lle fixo caso. Pois é que tú mesmo estás dicindo. Porque son zonas Unhas diferentes. pero todos se ven afectados pola medida. No. A medida será a No, mesma. esa medida, os de Peniche ou das Testadas non lle afecta absolutamente nada. Bueno, pois entonces o falaremos. Vale. En segundo lugar, dous rogos. Felicito primeiro o señor Iglesias por poder falar na súa intervención de temas que non eran cuestión de debate, porque, como usted dixo, que iba a falar de cuestións que non eran cuestión de debate, e non foi interrumpido pola alcaldesa. Felicito yo por esa situación. E agora voulle dicir, faltas de respeto hai por ambos os lados. Falta de respeto hai por ambos lados. E voulle dicir, vostede faltou-nos o respeto de forma continua estes 2 anos atrás. E por qué? Desde fai 2 anos vimos pedindo que se lle abra un expediente administrativo máis de 10 veces a empresa concesionaria do ciclo integral de agua. Vostede dixo que non. E agora quérenos tomar o pelo, faltándonos o respeto, dicindo que as multas que se lle implican aos verteiros vainos a aplicar a empresa. O primeiro que teria que facer é abrir eses expedientes, pero vostede negouse rotundamente. Entonces, fai unha cousa e o contrario. Iso é unha falta de respeto cara ás demandas deste grupo municipal. Iso é o que lle digo. Si quere cobrar, como fixo o Partido Popular no ano 2013, sancións que se lle aplicaron á empresa, si as quere cobrar, o mínimo que ten que facer é abrir os expedientes que se negou de forma continua a aperturar. E agora, a señora alcaldesa, un rogo. E antes quero facer unha pequena introducción para ese rogo. En 22 anos que levo nesta sala, teño vivido momentos de todo tipo, pero un acto de demagoxia como que practicou vostede na finalización da moción do ciclo da auga non teño vivido nunca. E voulle dicir, sobre o ciclo integral da auga que vostede acusou o Partido Popular de adxudicar de forma irregular e privatizar o servicio, o Bloque está nos demostrando nos últimos 10 anos que cando está na oposición é o grupo que máis municipaliza. Todo é municipalizar. E nestes últimos 8 anos, os distintos concellerías representadas polo BNG privatizaron absolutamente todo. Hai unha falta de coherencia e unha demagoxia que non ten nombre. Sigo coa motivación do rogo, non se preocupe. Do Bloque, do BNG, leccións cero. Vostede acusounos de todo, de corruptos e de todo. Pero gracias. Vostede acusounos de corruptos. E así o dixo. E así consta na ata. No seu acto de demagoxia, como ben dixe, acusounos. E de demagoxia. E podo dicir, levo 22 anos sentándome nesta sala e nunca vivín o que vivín esta noite. Nunca. E vivín situacións moito máis tensas e moito máis fastidiadas, pero con unha altura política moi diferente ao que sucedeu hoxe. Voulle dicir, o Partido Popular adxudicoulle a única empresa que se presentou. E aquí hoxe falouse de inversións en saneamento e abastecemento. Voulle dicir, gracias ao Partido Popular se invertiron 3,5 millóns de euros da empresa concesionaria que se lle obligou nese contrato. E se aproveitaron ese rédito político, como ben dixo Vitoria, non foi do Partido Popular, porque tanto lle sacou o rédito político BNG como as distintas agrupacións que estaban gobernando. O rogo é o seguinte: abstéñase de facer o populismo que fixo e
leccións ninguna, nin nos diga como temos que facer a oposición, porque ese é o último. Estábanos ordenando e mandando como temos que facer a oposición. E iso sí que consta. Vostedes teñen que facer a oposición desta maneira. Entonces, nós non temos nada que dicir. Rogaríalle menos populismo e xestione e dirixa esta institución que ten bastante máis valor da que vostede considera. E eu supoño que agora podo contestar a... Ben. Non, a primeira foi a min. Bueno, a primeira foi a min. Ben. Eu dixen que sentía moito ter que gastar parte do meu tempo falando do que eu entendía que non debería ser obxecto da moción, pero en todo momento falei do contido da moción. Do contido da moción en concreto, do que escribiu a propoñente. En todo momento. Somos donos dos nosos silencios e escravos das nosas palabras. E vostede dixo que vostede dixo que iba a iniciar a intervención saíndose do asunto de debate. Vostede Exactamente da mesma maneira. Non. Ela abriu este tema. Que eu, xa o digo, o meu único problema era coa propoñente desta moción, nin con ningún outro dos integrantes do Partido Popular. Bien. Pero abriu vostede este tema. E sinto moito. Ben. Non. Claro. Sinto moito que abrir este tema. Eu o que dixen é, aínda que me molesta considerablemente ter que gastar parte do tempo do que dispoño para falar deste asunto, non podo pasar sin comentar o seguinte. Dixen o que eu considerei que é a miña atitude nestes anos e despois falei de a señora Armelo, perdo o meu respeto, definitivamente cando teño que ler cousas como, e pasei a ler o contido da moción. O contido exacto da moción. Volvo a felicitar. Vostede pode falar do que queira que non interrumpen. A nós si nos interrumpen. Tal cual. O sea que en ningún caso falei de nada que non estivera na moción que presentaron. En ningún caso. Ben, vou a pronunciarme eu tamén por interpelación. Evidentemente, señor Pío, o que eu leo é unha valoración da súa oposición. Vostede pode facer a oposición que queira e eu podo valorar o seu exercicio como oposición, igual que usted valora, ademais en términos moi despectivos normalmente, a labor de goberno deste grupo de persoas que estamos aquí. Entón, non sei a que ven esta reclamación. A alcaldesa acostuma a intervir antes de moitísimas votacións. Ademais, hoxe simplemente quería trasladar o malestar por esta maneira de actuar. Pois eu lle devolvo o rogo. Intentemos ser máis respetuosos. Ben, eu quería preguntar cal foi o motivo polo que as dúas lanchas de socorrismo estiveron varadas. E si é certo que estiveron varadas porque, dende este goberno, se pagou un seguro que non correspondía ao servizo para o que estaban contratadas. O que non entendo é de onde saca vostede ese tipo de información, que ademais é falsa. Non, é certo que estuveron varadas, pero non por ese motivo. Hubo un problema co seguro, pero non é que se contratou un seguro, como dixo, que era un seguro equivocado. Non, para nada. Nada que ver. Non, eso non é certo. Bueno, non, tamén non, a resposta sigue sendo non. Hubo efectivamente un problema co seguro, pero non é que se pagara un seguro que non se correspondía co servizo. Efectivamente. Pois tamén quería saber cales foron as Tuvemos a sorte, ademais, de que non fixeron falta esas lanchas. A sorte a tiveron os bañistas e toda a xente que estaba na praia. Claro que sí. Pois por eso digo que Por tuvemos sorte. suposto que tiveron sorte. Claro que tiveron sorte. Estando nas súas mans tiveron moita sorte. Despois, Ese é o tipo de cales foron comentarios as medidas aos para que me avisar? refería. Igual Cales con foron usted as estamos con medidas? mellor
cales foron, evidentemente, cales foron as medidas para avisar a todos os bañistas da contaminación de fecais nas praias do Medio, de Areamilla, de Viñó, de Barra? Cales foron as medidas para avisar a xente, xa que non temos bandeiras para avisalos? Non hai ningunha certeza ni ningunha evidencia de que as praias estuvesen contaminadas por fecais. Cando hai unha contaminación por fecais, hai unha analítica, Augas de Galiza comunica, e se ten feito neste Concello en outras ocasións, de que hai unha contaminación e che indican se é bandeira vermella ou bandeira amarela. Para que haxa unha contaminación ten que haber unha cantidade de materia orgánica, non sei, non vou a dar explicación técnica porque non quero meter a pata, pero que si que haxa un vertido, co tamaño que ten a ría de Vigo, si cada vez que houbera un vertido, porque aquí estamos moita xente e moitos concellos que interactuamos sobre a ría de Vigo. De aí a manifestar que haxa unha contaminación por fecais é unha auténtica barbaridade. Pero bueno, aquí cada un é libre de decir o que queira. Ben, voulle facer un rogo a vostede, non estou manifestando nada, estou trasladando un informe que a súa propia policía local ten. Entonces pode vostede ler o informe e despois manifestar, pero non estou dicindo que eu creo que hai fecales. E estou dicindo que a propia policía ten un informe no que di que os bañistas estaban rodeados de fecais. Así o transmitiron os bañistas. Entonces, bueno, repítolle, os policías locais, igual que eu ou usted, non estamos capacitados para determinar se hai unha contaminación por fecais da ría de Vigo, ni moito menos nas praias de Cangas. A calidade das augas das praias de Cangas sigue sendo excelentísima. E así o demostran todas as analíticas que temos. Non che quero decir se te comparas co Mediterráneo, é que absolutamente nada que ver, porque a cantidade e o tamaño da masa de auga, por sorte, ten capacidade para absorber estas incidencias que por desgraza sufrimos e que tanto comentamos hoxe. Pero facer ese tipo de afirmacións alarmistas e que faltan á verdade son unha barbaridade. De que haxa unha vertedura que a hai e non se nega, e de que un poida ir ali e observar que iso é así efectivamente, a afirmar que hai unha contaminación por fecais como para comunicar a todo o público ou para pechar a praia, é unha auténtica barbaridade, repito, é unha inconsciencia de feito e unha temeridade absoluta. Pois bueno. Sí, teño unha preguntiña e un rogo. O estado de abandono, maleza, suciedade das rúas estáse combinando co incremento de cartéis e pegatinas no mobiliario público, dando unha mala imaxe do que a rúa é máis a vila. Quero preguntar se a señora alcaldesa conoce a existencia da ordenanza de limpieza viaria ornato público de Cangas. A conoce? A ordenanza? Perfectamente, señor Soliño. Algo gusta iso. Pois considero que Cangas está suficientemente abandonada, sucia, para que un grupo de goberno, o BNG, se dedique a colocar panfletos no mobiliario público, os cales inclúen actos con nomes da alcaldesa e máis outros integrantes do BNG, actos vandálicos realizados dende os propios partidos que o gobernan en Cangas incumplindo con esta ordenanza de ornato en vigor. Entonces, rogo, respeten, sexan responsables e limpos con Cangas e a veciñanza, e da mesma maneira que os colocaron, rogo que os retiren e os reciclen. Así mesmo tamén, para dar exemplo, se autoimpoñan a correspondiente sanción según o acordo desa ordenanza que temos en vigor. Pois grazas por a súa colaboración, que nos aforrou un pouco de traballo. Grazas. Ben. Gastou tinta e papel para ensinar o cartel. Señor. Sí, é un tema gravísimo. Todo. Bueno. Ai, Dios mío. Eu vou a facer unha pregunta
é un rogo, para non estenderme. O rogo vai... esta mañán eu estaba no cementerio, como suelo estar habitualmente, e diante de miña caeu unha persona maior, porque realmente había un alambre, había unha pedra, había obstáculos. De feito, eu tamén teño moitas fotos que saquei esta mañán do cementerio e realmente está penoso o estado de abandono no que están os pasillos e a parte de abaixo. Entón, rogaría, por favor, que miren un pouco por o cementerio, por a salud, especialmente dos nosos maiores. Do de Cangas. No, do de Cangas, pueblo. Non estou falando nin de Darbo, nin de ningún outro. De Cangas, cementerio de Cangas, pueblo. Vale. Bueno, agora vou facer unha pregunta e gustaríame que me contestasen por escrito, non aquí. E a pregunta é a seguinte: todos os concelleiros e concelleiras que teñen dedicación exclusiva están cumplindo? Traballan en exclusiva para este concello en función do soldo que reciben? Nada máis. Ben, xa lle respondo eu de viva voz, porque como teño a potestade de decidir como respondo, xa lle digo, a resposta é sí, claramente sí, tajantemente sí. Se ten algo ou non está de acordo, pois presente algún tipo de demanda, leve alguén aos tribunais, porque como é algo que lles gusta moito, aí o deixo e aí a invito, nada máis. Se non hai máis preguntas por parte dos... Sí, o sea, me parecía. Sí, teño aí 7 preguntas e un rogo. Tanto que falan de falta de respeto, a falta de respeto é a que non respostar as preguntas que lle fan todos os plenos, mes tras mes. Eso sí é unha falta de respeto. Enviause a resposta hoxe mesmo ao mail que teñen. No, as preguntas quedaron contestadas e se deu resposta o que quedouse... Eso é unha falta de educación. Non só de respeto. Responder, de feito estoulle respondendo de facto. Se enviou unha resposta por escrito a 2 cuestións que quedaron sin responder. Todas as demais preguntas quedaron respondidas no pleno. Outro tema é que a resposta non o satisfaga, pero o respondido quedou todo. Nada máis. Primeira, cando se vai a poñer os espellos subida do Freixo e o resto dos espellos que están rotos debido ao temporal que foi no inverno 2024? Ben, creo que xa yo respondín tamén no pleno anterior. Agora mesmo temos a brigada de sinalización francamente ocupada, primeiro, co tema de organización de eventos, que é unha das... Só quería unha data. Bueno, pero eu respondolle como a mí me Non me parece. diga o que está facendo, porque non está facendo... Pero deixeme responder. Estoulle dando unha explicación. Os obreros de sinalización no verán son os encargados de sinalizar todos os eventos que hai no concello, que son moitísimos. Entonces, como están en eso, están tardando máis en poñer os espellos. Van poñendo os que lle dá tempo, igual que co pintado de pasos de peóns, etcétera, etcétera. En canto remate a temporada estival, poderán avanzar moito máis rápido na colocación dos espellos en cuestión. Que me comentabas de un en concreto? Cal era o que me decías? A subida ao Freixo e 2 que hai na zoa de Coiro da Rosada. 2 na Rosada. Sí. Ben. Ten data para o cambio de señalización do estacionamento de Rodeira, da zoa de instalacións deportivas e o cambio dos contenedores? Non, que por escrito. Esa zona que se asfaltou está dentro do plan de asfaltados que se está executando este ano. Igual que está a entrada a Longán, que é a aldea da Riba. Como hubo problemas co saneamento, precisamente, algo que tamén saiu en este pleno e falamos en abundancia, hubo que ralentizar porque non tiña sentido asfaltarse en primeiro renovar toda a tubería de saneamento. Por eso se está retrasando. Cando rematen todos os asfaltados,
entonces se pintará, a empresa ven e pintará toda a zona que asfaltou. É coñecedora do dificultades que hai para aparcamento, de falta de Totalmente. acceso a instalacións deportivas, e Totalmente. máis importante que se espere a que se termine asfaltado, que se regule todo iso. É máis importante. Perdón? É máis importante esperar a que se regule a entrada de instalacións deportivas e o tráfico que está producíndose, o inconveniente que están producindo na zona de Rodeira. Pero a zona leva uns meses así, estivo funcionando con total sabe normalidade. que agora no Bran é cando máis problema ten aquela zona. Non vin ningunha diferencia, si lle digo, e di vivo ali, Non hai non ningunha- vin diferencia non veu diferencia. coa situación habitual de todos os Creo brans. que vive pouco ali, porque No, non creo... vivo, no, e no, o vexo, máis que vostede. Perdoe. Entón, como vexo como é a situación de todos os brans atípica do Bran cando Cangas se enche de eu coches. dígolle que Non nos hai poñamos diferencia. agora a inventar historias. Hai diferencia no inverno que no Bran. Entonces, bueno, pero... Ten algunha data prevista, non? Veña. O reglamento de usos de instalacións de Rodeiras xa teñen un borrador, está previsto a súa revisión, como dixo o último pleno. Teñen algunha data para ese borrador? Déjame ver. Vale. Cando ten previsto firmar o convenio dos comedores para o próximo ano? Ten data prevista? Efectivamente, si cando a Xunta teña a ben enviar o que se lle solicitou, o firmaremos encantados. O sea que non sabe. Home, Non pero ten non o previsto. enviará eu, terá que enviarlo a Xunta. A Xunta, non, creo que enviou, se non quere firmalo, hubo unha Non modificación. enviou nada, se lle enviou a solicitude por un ano, creo que queríamos firmar, estamos esperando a resposta. Vale. Algún motivo para ter as luces encendidas do Paseo de Rodeiras a 6:20 a partir das 6:20 da tarde? As luces do paseo de Rodeiras. Sí, 6:20. Vale. Algunha data, última pregunta, falta mo borrogo, a data de desbrozado prevista para a zona de Coiro? No, es que están molestando as súas compañeiras. No, eu non teño que preguntar a Alfonso. Eu non teño que preguntarlle a Alfonso. Ti tampouco, igual teña a alcaldesa que preguntar. Non te preguntei a ti. Non te preguntei a ti, espabilada, que é moi espabilada ti. A ver, por favor, que xa estamos rematando, que estido presto, cheo, atención. Data de desbrozado. Non se entendí o último que me dixeches. Data A ver, por desbrozado favor, da zona parade de un Coiro. momento. Dime. Data desbrozado. Eu digo porque non se rían, home. Para que está rindo seguido. Data desbrozado a zona de Coiro? Data para desbrozar a zona de Coiro. Se empezará priorizando as vías principais e logo iremos hacia as vías máis pequenas. De calquera maneira, recórdoche que a vía principal de Coiro é toda da Deputación. Supoño que eles tamén estarán ao pasar. Non estou falando da vía principal Pero de Coiro. usted me di Coiro e eu que quere que lle diga a vía zona- central neurálxica de Coiro é da Deputación. Eu non sei se se está referindo a unha vía secundaria ou a cal. Os viais pertenecentes ao Concello. Irán coa planificación que está marcada por preferencia e que primeiro se limparán aquelas carreteras máis transitadas que son as que afectan a máis persoas. E supoño, é un rogo, supoño que é coñecedora das normas subsidiarias que temos neste Concello, urbanísticas, non? Supoño que o Concello... Coñezo que existen, evidentemente eu non teño, igual aquí se non as María, coñece. que de urbanismo sí, Supoño pero que se non as- eu non. Supoño que se non as coñece vostede, os compañeiros, hai técnico suficiente neste Concello que as coñece. Rógolle que poña en marcha, que aplique as normas subsidiarias na carretera de Longán e o muro que se construiu en zona de forma ilegal, que se repoña a súa legalidade. En caso contrario, presentaremos unha moción para que así se faga cando vostedes queiran. Vale? Invito yo a que presente a moción que considere máis oportuno. Todo o que se fai no Concello é baixo supervisión e consello do arquitecto municipal, que ademais é
non só o coñece, sino que el creou as normas subsidiarias que rixen Cangas. Digo eu que el saberá máis que usted, e moitísima máis que a min, sin duda. Pero, bueno, se usted quere afirmar ese tipo de cousas, é moi libre. Aquí, como lle digo, cada un pode decir o que queira. Bueno, pois... Bueno, pois, grazas a todas e a todos por vir, pola paciencia, damos por cerrada esta sesión plenaria e agora lle damos turno ao público que agarda con tanta paciencia. Sí.
Nada, gracias por vir, por trasladarnos. Eu creo que se ten estado con vos en varias ocasións. Sí. É un problema, lamentablemente, que afecta a moitos veciños e veciñas e é un problema extendido. Non entendo moi ben por que dices que se discrimina a uns veciños. Bueno, pero eso non é algo que nos fagamos para premialo a él de ninguna maneira. Bueno, é unha forma de velo. Non temos ninguna intención de favorecelo, No. Que pasa? Que a ver, o Concello ten uns procedementos, e vos tamén os coñecedes, e son lamentablemente máis lentos dos que nos gustarían. Bueno, pero teño entendido que ese propietario cortou... Pero si vos o dixestedes.